Bueno, boas tardes a todas e a todas. Vamos a comenzar este pleno ordinario co primeiro punto do orden do día, aprobación se procede a data da sesión plenaria de 26/5/2021. Si queredes comentar algo respecto da acta. Non, nada que aceptar. Non, pola nosa parte tamén, todo perfecto, nada reseñable, xa que logo imos votar a favor. Ben, pois procedemos á votación. Votos a favor? Ben, pasamos ao segundo punto do orden do día, aprobación do crédito extraordinario número 1/2021. Trátase dun expediente de crédito a fin de proceder a constituir un fondo de financiamento que facilite os recursos necesarios ás persoas traballadoras por conta propia ou autónomas ou microempresas radicadas no termo municipal da Baña para mitigar o excepcional impacto económico derivado da crise sanitaria ocasionada polo COVID. Trátase de unha cantidade de 30.000 euros para sacar unha liña de axudas. Bueno, neste caso, nun principio, na presentación dos presupostos a primeiros de ano, habíamos conseguido, a base de reducción de outras partidas, como eran publicidade, como eran festexos, unha cuantía de 20.000 euros. Ao non aprobarse os presupostos, pois tratamos de, por esta vía, de sacar unha liña para, bueno, pois en certa maneira, colaborar con estas pequenas, medianas, pymes, empresas e autónomos do Concello da Baña. Si é certo que na comisión informativa falamos da posibilidade de aumentar esa cantidade, había certa voluntade de facelo, pero a hora de plantexarlo a tesorería e sobre todo a intervención, non temos capacidade no remanente de aumentar esa cuantía, non? Si ben é certo que temos un remanente de en torno a 580.000 euros, pero xa temos comprometidas distintas partidas, algo de 500.000 euros, como poden ser 100.000 euros para a subvención do IDAE, en torno a 50.000 para unha millora dos cuadros de mando, e despois o obradoiro en torno a uns 340.000 euros. Eso reduce de maneira drástica as posibilidades de aumentar a máis deses 30.000 euros, posto que quedaríamos nunha situación delicada económicamente no Concello ante calquer tipo de situación que pode surxir no resto de ano. Sabemos que, bueno, vamos ter que afrontar un problema, entre outros, pero un deles é o pago das nóminas, probablemente a partir do mes de setembro, por falta de consignación. Entón, pois, bueno, esa idea que se barasou na comisión informativa de aumentar esa cuantía, vemos que non é viable. Si queredes comentar algo por parte do Partido Popular. Bueno, efectivamente, cando outro día houve a comisión, a ver, este é algo que nós vimos reclamando desde o ano pasado, desde o mes de abril. E cando presentamos o escrito, onde debíamos sacar unha liña de axudas, que estaban xa os outros concellos empezando, porque daquela todavía ainda estábamos co tema do impacto da pandemia, todo o mundo estaba empezando a sacar algo, cada unha a súa liña, o de xemir de tasas, o de vir de tipo de axudas para o tema de, bueno, desinfectantes, todo iso. Depois, máis adiante, pois, xa hacia finales de ano, xa no segundo semestre, pois xa moitos concellos xa foron sacando para o tema de axudar as autónomos, pymes, pequenas e medianas empresas, unha maneira de regular a concesión e reactivar un poquinho o que era a actividade económica. Nós falamos outro día de que cos remanentes que había a posibilidade de aumentar esa cuantía. Esa cuantía parece nos escasa, por non dicir ridícula, nos parece que corta. Agora, sempre hai unha boa voluntad, sí que hai boa voluntad. O que pasa é que isto xa tiña que ver vido antes. O que non podemos é que cando está esa pandemia casi, vamos a supoñer que xa na parte final, porque estamos vendo estes brotes, estes pequenas rebrotes que están sucedendo, sobre todo na xente máis nova, pero debíamos
acudir con diligencia nos momentos oportunos. Nunca tarde se dicha voz, por lo tanto, nós consideramos de que home, non vamos a votar en contra. Cando nós estamos pedindo de que líneas para a SUD, facilitarlle a xente, non vamos a votar en contra. Agora, nos parece escasa, por non decir a palabra, utilizar ridículo, esta cuantía. Por qué? Porque senón con 300 euros ou 400 euros pouco podemos axudar a nosa xente a reactivar a economía. E, por tanto, eu digo que sempre desde a administración local, as outras administracións, como fixo a Xunta, como fixo a Diputación, inda que lle dou moitas máis voltas, debemos intentar axudar. Que hai que facer un camiño menos, que hai que facer outro tipo de actividades que unha charanga menos ou un teatro menos. Aí sí, en este momento é o momento de apoiar e axudar a nosa xente. Por lo tanto, nós consideramos que esta cuantía é moi escasa, e dentro do plan estratégico de subvención, onde se dá publicidade, transparencia, objetividade, toda a igualdade, a nosa intención era aumentar a cuantía para axudar nun amplio abanico a toda esa xente que sufriu as consecuencias da pandemia. Ben, por parte de Compromiso por Galicia. Sí, vou falar eu. Nos respecto á aprobación do crédito extraordinario, nos expresamos que estamos a favor de facer unha convocatoria de axudas para as empresas, pero non de calquer maneira. Nos desta proposta enterámonos nesta semana na comisión informativa que viña para este pleno. Eu teño que recordar que non fai moito tempo utilizaron este tema para facer chantaxe á oposición. Mediante unha nota de prensa na que o alcalde dicía textualmente: estas axudas poderán chegar aos 20.000 euros se se aproban os orzamentos. A condición sine qua non se non se aprobaban os orzamentos. Evidentemente, os orzamentos non foron aprobados, esta chantaxe non tivo efecto, e agora queren aprobar unha cuantía para a mesma finalidade, pero 10.000 euros maior, e contradicindo o que dicía o alcalde, que se non se aprobaban os presupuestos, que non podía haber outra maneira de salvar esta axuda. Na comisión informativa que acudiu o meu compañeiro César, díxose que se fixera un estudo. Ao final non era un estudo, senón que fora unha xuntanza co presidente da Asociación de Empresarios e unha conversa ca xente de desenvolvemento local, polo que me transmite. Eu cando falei no pleno de marzo de 2021, cando falábamos do PEL Reactiva, eu aquel día dixera que esas axudas non eran suficientes para as empresas do noso concello polas súas características. Vostedes me decían que sí, que entraran moitas empresas, todas as que pediran, que funcionaba todo, que é unha maravilla. Agora dámonos de conta que en realidad necesitábamos, que tiña razón, que necesitábamos sacarnos unhas axudas tamén desde o concello. Tamén é certo que en maio do 2020 nós fixemos unha batería de propostas sobre este tema e non se nos tivo nada en conta. Como dixen no pasado pleno sobre outra proposta, que era a do bono taxi, esta proposta está inmadura. Digo inmadura porque necesita un traballo antes para conseguir o noso voto a favor. Non vamos a votar a favor de algo que descoñecemos, que non sabemos a motivación, a quen vai dirixida, porque agora falamos de microempresas, pero dentro falamos de pymes, pero dentro das pymes hai microempresas, medianas empresas e pequenas empresas. Non sei se cazamos a todas as empresas, se só nos referimos a unhas, se según as características do noso concello nos referimos a un número delas. Se os requisitos que teñen que cumprir estas empresas, cal é o xeito que se usa para que se vai usar esta axuda, se son para paliar os danos producidos pola crise do COVID, se son para solventar problemas de liquidez, se as novas empresas van poder acceder a eles, canto vai ser o importe subvencionable a cada empresa, a forma na que se vai justificar, os plazos. E digo tamén, referíndome a todo isto, fai uns días a súa compañeira Mónica organizou unha reunión dos 3 grupos que formamos a corporación para falar da proposta do anterior pleno do bono taxi. Igual que critico moitas veces, nesta ocasión tenho que felicitala, porque foi unha reunión que me pareceu productiva, que fui, como sempre estou reclamando, que se creou nun bo clima, que me pareceu que se puderon falar moitas cousas e que me gustou esa reunión. E creo que igual, antes de aprobar unha proposta desas, había que seguir ese camiño, pois crear ese clima para falar, contar cas propostas de todos,
o compañeiro José Andrés tamén estaba dicindo que ele en abril de 2020 tamén fixeron as propostas. Desta reunión, o único que empaña o bo que tuvo esta reunión foi as declaracións o día seguinte en Radio Negreira do alcalde, cando di, palabras textuales, que a oposición só quere bloquear. O día despois de que nós asistamos a unha reunión a que fomos convocados e creo que chegamos a un acordo bastante beneficioso para levar a cabo o bonotaxe. E digo isto porque se nós non vamos votar a favor, se mañán queren dicir que o Compromiso quere bloquear, digo, e se queren facer as cousas de outro xeito, como ben fixo a súa compañeira Mónica no outro tema, pois estaremos dispostos. Ben, procedemos á votación. Votos a favor? Sí. Votos en contra? Abstencións? Ben, pasamos ao segundo punto do orden do día. Perdón, o terceiro. Aprobación do Plan de Accións para o Clima e a Enerxía Sustentable. Paz. Sí. Como? Perdón, non entendemos. A favor foron 7 votos, 3 do PSOE E 4 4 votos do PP. 5. Foron 5, Son perdón. 5. 8. E as Son- funcións. 2 de pantalla e 3 presenciales. Falta pose de aí a... Foi pena, perdón. E de aí a... Ben, aclarado. Pasamos ao terceiro punto, veña. Repito, aprobación do Plan de Accións para o Clima e a Enerxía Sustentable. Pazes. Ben, isto é a aprobación do documento do PACE, un proxecto que xa ven de atrás, en donde temos que, bueno, a través deste documento, dar a orientación de que medidas se van a tomar para facer a reducción da emisión de gases de efecto invernadoiro. O compromiso é que daqui ao 2030 se fa unha reducción do 40% das emisións. É un documento técnico redactado polo Concello, en donde, bueno, pois, se fai un estudio e se mencionan as opcións que temos e a liña que vamos a seguir para conseguir facer esa reducción de gases de efecto invernadoiro. Si queréis comentar algo por parte do Partido Popular. Sí. A ver, este é un tema que xa ven desde xaneiro de 2019, cando nunha reunión que hubo en Ribeira, acórdome perfectamente, que a directora de Calidade Medioambiental e que a conselleira, pois, nos reunimos para adherirnos, bueno, en aquel momento hubo a xuntanza e posteriormente, pois, mandamos a adhesión de adherirnos ás PACES, ao plan, ao pacto dos alcaldes polo clima e a enerxía. Nos parece unha cousa boa, porque é un tema que está tan candente e vixente, que o tema da reducción das emisións de todo tipo, e así fixemos o trámite. Cal é a nosa sorpresa? Que sacan subvencións para axudar a constituir esta memoria dos PACES pos concellos, e todos os que pediron levaron 4.000 euros, o noso concello en ese momento non solicitou. Refirmo ao ano pasado, non solicitou ou non enviou ou non quiso enviala porque faltaba algo. E sabemos como foi, e non vou andar aquí removendo outra vez o pasado, é perder 4.000 euros. Aquí, cando está a economía tan deficitaria, aquí é perder. Desde os grupos de oposición, tanto por parte da Comunicación por Galicia ou da Baña, pois por o noso grupo en concreto tamén, o deixamos varias veces. Este ano salió outra vez a orden para pedir. Non se quere pedir. O mínimo que o fai o técnico municipal, copiado, porque isto non ten moita ciencia, se traballa para outros concellos, nomás que copiar e adaptar, pois podíamos aproveitar esa axuda e telo aí no concello. Pois nada máis lexo da realidade que non queremos facer. Solamente por levar a conta de que non pedimos, non fixemos, non queremos, para os técnicos municipales. Fixos esta memoria, outros fan un proxecto moito máis amplo toda a historia, non nos vamos meter en documentos técnicos que para iso doutor está na Iglesia. Por lo tanto, nós estamos a favor de adherirnos, a favor do paz, a doutor de adaptarnos ao
ao que nos piden dentro da adhesión do pacto dos alcaldes por o clima e pola enerxía, o que sí que estamos en desacordo é que cada vez que solicitamos perdemos a ocasión de conseguir axudas deste tipo. Por lo tanto, esa é unha gestión nefasta. Eu volvo a repetir, non sei que é o que pasa, que últimamente estáse perdendo moitas veces este tipo de axudas. E non debemos desaproveitar ninguna ocasión, é o que digo eu. O resto, pues, claro, ao fin, a reducción das emisións, o objetivo daqui 2030 en adiante. Bueno, desde agora xa, non é de 2030. 2030 non nos queda moi lexos, pero temos que ir traballando xa en eso, como xa o noso grupo xa foi traballando co tema cando solicitou o tema do IDAE, que está agora desarrollando e facendo e traballando no cambio das luminarias de tipo LED. Por tanto, estamos a favor, o que estamos en desacordo é que se deixe pasar e se desaproveitan ocasións para adquirir e ter as subvencións necesarias. Por parte do Compromiso por Galicia. Sí. Escoitaseme. Sí. Bueno, pois respecto aos paces, desde o noso grupo político xa falamos en varios plenos, xa criticamos a forma de actuar neglixente do grupo de goberno respecto a este tema. Este documento debería xa estar realizado e aprobado xa hai máis dun ano se o grupo de goberno fora serio e responsable. Creo que todos que estamos aquí ou están aí ou estamos conectados neste pleno estamos de acordo. Os concellos limítrofes deben ser moi pouco intelixentes todos e aquí na Baña debemos ser moi listos, ou máis ben ao revés, que os listos son eles e nós non tan listos. Porque Santa Comba, Negreira, Valdodubra e Ames pediron as subvencións para elaborar este documento. Pero o señor Pereira xa reiterou moitas veces que na Baña non facían falta esas 4.000 euros. Que nos iban a dar se o pedíramos. Se pedíramos esta subvención, íbamos dar 4.000 euros para pagar de forma íntegra que unha empresa fixera este traballo. Pero nós, na Baña, pois non o pedimos. De feito, estive mirando, non coñece ningún outro concello que formando parte do pacto dos alcaldes non pedira subvención. Dos limítrofes a nada, na provincia da Coruña creo que tampouco, non sei nos demais, eu non teño constancia. Como dicen, na Baña deben ser moito máis listos que os demais. Deben ser moito máis listos, ou como dicen, máis ben ao revés. O señor alcalde non quiso asumir o que todos presentes sabemos, todos e todas sabemos o que pasou con esa subvención, que se perdeu debido á mala xestión do grupo de goberno. É así. E aínda continúa dando explicacións absurdas de que non quixemos 4.000 euros, porque xa había persoal do propio concello, incluso outro día en Radio Negreira volvía a comentalo, que non, que xa nós xa facemos nós solos, que xa temos persoal para elaborar este documento. Como sen urbanismo non houbera traballo suficiente, que o señor alcalde ainda lle pon máis traballo encima da mesa. Que, como dicen, podería facer unha empresa de forma gratuita para o concello. Este documento que se trae a aprobación hoxe, como é lóxico, é normal, ten moitas deficiencias. Non vai facer o mesmo unha persoa que unha empresa que cobra 4.000 euros, está clarísimo. Por moito que o señor alcalde quere enmascarar aí a súa mala xestión. Eu non vou criticar o que tivo que facer este documento, porque se me mandan a min, pois faría tamén algo parecido. Non critico o urbanismo, sino critico a mala xestión de non solicitar a subvención que nos daban de forma gratuita. Como dicía, este documento ten moitas deficiencias, non hai máis que lelo. Non vou enumerar todas, pero algunhas son moi evidentes. Xa a extensión, podemos ver que son 30 páxinas, das cale 10. As 8 primeiras e o índice e a portada son 10, que son de falar de información xeral do Concello. Con respecto ao ano de referencia, tomase o ano 2017, o ano de referencia, deberíase tomar un ano, o ano 2021, que é no que estamos, se queremos facer un aforro. Pero bueno, tomase con o ano 2017, supoño que será porque hai datos dese ano. Pero se queremos realizar un plan de acción para reducir un 40% as emisións de efecto invernadoiro, habría que realizar as medicións das emisións que temos agora, para definir estrategias e poder reducir esas propias emisións. E tamén habería que contar cas persoas particulares, non? Saber que tipo de emisión realizan e de que forma poden contribuir os veciños e veciñas. Algo que fixeron, por exemplo, en Santa Comba ou Ames, que estou seguro que moitos
que si decidiron pedir a subvención e contaron cos veciños mandando enquisas e pedindo a colaboración da veciñanza e facendo certas medicións nos fogares. Aquí falase de datos teóricos que fan referencia ao consumo dos fogares do ano 2010, de hai 11 anos, argumentando que non variaron nada nestes últimos 11 anos, cando todos estamos de acordo que os hábitos de vida e a tecnoloxía mudou totalmente. O sistema de calefacción, os aparatos informáticos, os propios vehículos agrarios e o propio hábito da xente. Mudou con respecto a 11 anos, entón non van ser as mesmas emisións, iso cae de caixón. Tamén se di textualmente no propio documento que desde o Concello da Baña creouse un equipo coordinado co objetivo de elaborar e realizar o seguimento dos traballos precisos para a xestión e desenvolvemento do estudo. Queda moi bonito aí, pero non sei quen formará parte dese equipo coordinado. Non sei se igual que a xefatura de persoal será o señor Pereira e Ana Paramos. Os dous, como ben dixo el mesmo, o señor Pereira, nun pleno que levaban de forma conxunta a xefatura persoal, igual tamén levan isto do pacto dos alcaldes. O certo é que nós, que estamos formando parte da oposición no goberno de minoría, non temos nin idea de quen é este equipo coordinado. E a min gustaríame que aclarar. Se pode facer aclarar de quen forma parte deste grupo coordinado, eu agradecería. E xa para non liarme máis, simplemente calquera dos que está presentes con mirar o índice e o paxinado dese documento xa se ve que non está revisado para ter a consideración deste pleno. Se ven o propio índice, pasa da páxina 18 á páxina 2. Non miraron vostedes moito, señor Pereira, o documento, antes de traelo ao pleno, porque iso cae de caixón, abrir a páxina, sabe, da páxina 18 pasa a 2. Xa no índice. Eu pediría, como representante de Compromiso, que se quere facer un proxecto serio e, como di o documento, exixente en materia de medioambiental, que se poñan todos os medios municipais dispoñibles, que non se desaproveite ni un só euro dunha subvención, e que non se faga un traballo simplemente por cumplir, para poder simplemente mascarar a falta de sensibilidade deste grupo de goberno, de efectividade e de xestión. Desde o noso grupo político, evidentemente, imos votar en contra deste documento, pelos motivos que mencionei. Se aproba aquí, a mí personalmente extrañame moito que o organismo pertinente que acepte este plan de acción, que o dea por bo, pero se é así, o galla. Xa que se vai aprobar hoxe, pois oxalá que o dean por bo. A mí extrañame moito que o dean por bo. E ainda así pedimos que o grupo de goberno adote unha postura máis sensible e comprometida coa defensa do medio ambiente, ou que se deixe, ou senón, que se deixe formar parte deste proxecto, que se deixe de lado, ou se collen as cousas ben e se fan con vontade e con gañas e poñendo toda a carne no asador, como se soe dicir coloquialmente, ou senón que se deixe este proxecto porque xa empeza moi mal e con un ano de retraso. Por a nosa parte, nada máis. Ben, só comentar por enésima vez que o proxecto xa estaba iniciado, que non se recorriu a subvención porque non era necesario. Non era unha subvención que repercutira nas arcas do Concello, polo tanto, non se tramitou. Procedemos a votación. Votos a favor? Non, pero hai unha cousa aí, José Antonio, vamos a ver. Está ben que digas eso, pero iso non é verdade. É que no momento que está dicindo, é que sempre dice, sabe que está mentindo. E o peor é que os compañeros dele saben que está mentindo. Acabo de cerrar o turno de palabras e decir... Sí, bueno, Vale, vechedes o documento, explicachedes a postura que quisechedes, douse vos o tempo, procedemos á votación. Votos a favor? Pero non vamos a votar, votamos a favor. O que non podemos é consentir que se digan falsedades. Non tes o turno de palabra. Andrés, non tes o turno de palabra. Vale. Procedemos á votación. Primeiro aviso. Non veñas agora en plan así, Antonio. Andrés, primeiro aviso. Non está no seu turno de palabra. Procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra? Non se ve... Sí, bueno, sí. Sí, non. Listo. Ben, procedemos á parte de control. Dación en conta das resolucións da alcaldía.
pasáronse, estaban a vosa disposición. Procedemos ao punto número 5. Asuntos de urxencia sometidos ao beiro dos artigos 82, 82.3 e 91.4 do Real Decreto 2568/1986. Se hai algún asunto de urxencia, entendendo que non, pasamos ao punto número 6. Mocións presentadas polo Grupo Popular. A primeira moción para instar ao Goberno de España a baixar o precio da luz actuando sobre determinados impostos e custos regulatorios. Ten a palabra o Partido Popular. O noso grupo presentou dúas mocións, vamos a empezar pola primeira, por suposto, claro, que é a primeira é para instar ao Goberno de España a baixar o precio da luz actuando sobre determinados impostos e costes regulatorios. Bueno, nós presentámoslo en tempo e forma, creo que tedes toda a copia, ainda que vou resumir así por encima a exposición de motivos. Eu creo que ahora mismo está candente, como decía antes, utilizando a palabra de que en pleno mes de xuño, o recibo da luz que sufre ese disparo dunha maneira tan bestial. España é o cuarto país da Unión Europea na cal está pagando máis pola electricidade. É dicir, a este data hai que añadir outros especialmente relevantes, pois, según o cierre de 2019, o precio do kilovate en España era o quinto da Unión Europea e agora mesmo, entre maio de 2020 e maio de 2021, está a factura de luz incrementouse un 44%. Por poñer un dato así moi relevante, é dicir, agora mesmo no mes de xuño chegou a 94,20, é dicir, 84,38, pero hubo un día que estuvo 94,20 o precio do megavatio. A diferencia de España con Francia era 38,20, é dicir, que casi triplicaba o precio aquí en España. No mes de xuño, xa non digo ni inverno. Por lo tanto, hai que darse conta. Antes dos datos, hai que recordar que en España menos dun 40% da factura da luz depende do precio da electricidade e do mercado. Sabedes como se fai da subasta, que collen un precio máis alto e aplican, ainda que depois sea máis baixo, aplican un máis alto. O resto dos costes regulatorios derivados da xestión política, de subvencións e do importe do valor da produción de enerxía eléctrica, por lo tanto, esos son todo para impostos. Se falamos dos costes derivados da xestión que no ano 2019 o expresidente Zapatero reconocía que nas súas dúas legislaturas había generado unha burbuxa de 29.281 millóns de euros por o boom das renovables. Reconocía. E se falamos de impostos, o noso país sitúase entre os 10 primeiros países da Unión con maior IVA, 21%. Estamos co tema do IVA. Acordádovos cando pasou o tema das mascarillas, que diz que sempre se escudaban no tema da Unión Europea que non deixaba baixar cando os demais países tiñan o IVA baixo. Pasa co das peluquerías. Sabedes que agora no Senado aprobouse e a presidenta do Senado retirou esa votación por culpa de que lle querían rebaixar as peluquerías o IVA. Pois non, aquí estamos sempre na mesma. E agora de tanto insistir a tomar un acordo de baixar o IVA. Pero baixar o IVA non significa que cando baixo o IVA teñen que baixar outros impostos para redondear e reducir o que é o prezo da luz. Por tanto, unha das vías máis inmediatas para reducir a factura da luz é a rebaixa dos impostos. Non solamente unha parte, é dunha maneira temporal, como queren hasta o final de ano, que gravan a electricidade para o Goberno de España. Por lo tanto, inda que o Goberno afirme que estas novas tarifas permitirán que se produzca unha baixada general da factura, a realidade é moi distinta, xa que coa medida de 11 millóns de españoles verán incrementada. Ademais, pasarnos a facer, a dar aí unhas instruccións como debemos utilizar, en que franja horaria debemos utilizar para justificar a negativa e actuar a rebaixa do prezo da luz nos fogares españoles. Como dixen antes, non é escudarse en Europa para rechazar o precio a baixada do IVA aplicado á electricidade. Por lo tanto, a realidade é moi distinta e aquí debemos propoñer estes acordos e instar ao Goberno a través das reunións que se fixo a través da PEN e da FEGAN, pois o Grupo Municipal Popular insta ao Goberno de España a tomar as seguintes medidas para impedir que o aumento espectacular do prezo da enerxía eléctrica lastre a economía personal e familiar dos españoles e das españolas, especialmente dañada polos efectos da pandemia. Rebaixar o tipo de gravame de imposto sobre o valor da produción de enerxía eléctrica do 7 ao 0, modificando pelo artículo 8 da Lei 15/2012 das medidas fiscales para a sostenibilidade enerxética.
Segundo punto é modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico que, entre outros aspectos, determinados costes regulatorios se trasladen á factura eléctrica, como a deuda do sistema eléctrico que sean financiados integralmente polos presupostos xerales do Estado. Terceiro, simplificar simplemente o recibo da luz. Eu tardei moito hasta que me explicou xente que entendía, por suposto que non la entendía. Leía a factura da luz, tantos números, a tanta multiplicación, a tantas barras, a tantas cosas, non la entendía. Por lo tanto, eu creo que se debe simplificar o recibo da luz para facilitar a súa comprensión. E cuarto, poñer en marcha de inmediato unha campaña de información dirigida aos consumidores e ás consumidoras que explique de forma sencilla e comprensible a nova tarifa da luz. Porque aquí, se non é incomprensible que no mes de junio, pois agora, cando paga moito calor, de momento non vai o calor que apertou, perdí, imagínate agora como en Canadá, que andan con 46 ou 50 grados de calor, pois haxa que poñer o aire acondicionado a ver a onde vai esa luz. Por lo tanto, estas medidas que esta moción que nós presentamos, eu creo que é lexítima, sobre todo nestes momentos que no mes de junio, que cando veña o recibo, habemos de saber como se incrementa moito con respecto ao recibo do ano pasado, pola mesma fecha, e entendemos de que é xusta e necesaria presentala para que todos nos demos conta da necesidade de que os consumidores e as consumidoras temos que pedir e ao mesmo tempo darlle ao goberno pois demandas que realmente nos están a perjudicar aos bolsillos de todos os españoles e españolas. Ben, por parte de Compromiso por Galicia. Vale. Nós desta moción que presenta o Partido Popular vamos a votar a favor. Estudando esta moción que presentan, algún dato dos que dan, que decía que somos dos países que máis IVA pagamos da Unión Europea na factura da luz, só superados por Dinamarca e Hungría. Pagamos máis IVA que países como Francia e Alemania, que nos superan en moitísimo a nosa renta per cápita. Tamén hai outro dato en España que o 8,3% de fogares españoles están baixo o umbral da pobreza enerxética, que as familias non poden pagar a enerxía que necesitan para a súa actividade doméstica esencial, para facer de comer, para asearse e para quentarse. Tamén non olvidarnos que o alto custo da luz tamén afecta as nosas empresas, o noso tecido industrial, que fai difícil que as empresas e as pymes que podan facer fronte aos seus gastos de enerxía. Como digo, pola nosa parte votamos a favor, parece-nos totalmente acertada. Ben, o noso grupo entende tamén esta moción e comparte forma e fondo. Entendemos que o problema das eléctricas é un problema de goberno, sino de gobernos anteriores. Perdón, que non se escuita ben. Escuitase aí un rebumbio. Sí. Ben. Polo tanto, nós vamos votar tamén a favor desta moción, así que vamos a proceder a votación. Votos a favor? Ben. Perdón, Pena. Sí, escoitadme, é que non me poden conectar antes. Apaga o micro mentras non estás no turno de palabra, se non hai... Non son eu, Eres. Desconecta o micro. Listo. Ben, ten os datos, verdad? Sí. Ben, pasamos á segunda moción, cando queira o Partido Popular. Sí. A segunda moción que presentamos creo que tamén é algo que está vixente e reciente, que é de cosecha propia, é condenar o indulto otorgado aos líderes independentistas cataláns condenados por sedición e exigir a dimisión do presidente do goberno por haber faltado ao seu juramento constitucional. Bueno, presentamos a moción, aí vai unha exposición de motivos, non vou empezar a ler porque todo o mundo ten, creo que, o papel, pero vou si dar uns datos así por encima, non me quero estender moito porque xa de todo xa é conocido. Ademais, me parece a mí que nun estado de democracia, nun estado de dereito, estar facendo isto cando en outubro de 2017, despois de diversos partidos a membros do goberno de Cataluña organizaron un referendo ilegal co objetivo de separar esta comunidade autónoma do resto de España e cobrar a unidade tamén do noso país que reconoce
a nosa Constitución, que é a Carta Magna. Proclamaron de forma legal a independencia, depois de 2 anos os impulsores destos foron condenados polo Tribunal Supremo a penas que oscilan entre os 9 e os 13 anos de prisión. Por tanto, eran penas de inhabilitación, delito de sedición, eran penas calificadas como graves. No momento de conocerse a sentencia, o presidente Sánchez garantizaba tanto a ciudadanía catalana como ao conjunto dos españoles que esa sentencia se iba a cumprir na súa totalidade. E se o dixo, cando foron as eleccións no 2019, acordado na final, que defendía que os condenados por o proceso debían cumprir íntegramente as penas que comprometíase a acabar cos indultos políticos, recuperar o delito de referéndum ilegal e atraer incluso a Puigdemont e da la de Bélxica para aquí para España. Pois, fijadvos onde van as palabras, que iso é dicir unha cousa. Aquí agora hai unha doutrina que é eu digo unha cousa pero fago o contrario. E onte, sei que hubo no Congreso de Diputados, recordoulle moi ben o Rufián, cando lle dixo que usted dixo que nunca había indultos, e agora piden o referéndum e a autodeterminación e dixo, bueno, eso é tema a tratar a distancia. Nunca diga nunca, porque sempre vamos a conseguir algo. Dixo yo agora, é dicir que ao final van conseguir o que queren, porque non se arrepinten. Por lo tanto, xamos consecuentes. Bueno, nós vamos a propoñer, a ver, tanto a Fiscalía como o Tribunal Supremo apoñan o indulto, está aí xa especificado todos os argumentos que destacamos do Tribunal Supremo, onde deixan a evidencia a verdadeira intención do goberno de conceder o indulto solamente para beneficio do dereito de gracia e así poder estar estes 2 anos pois tranquilos e garantizar unha estabilidade ao goberno. Propoñemos o noso grupo a proposta de acordo dentro do pleno do Concello. Primeiro, expresar o respaldo incondicional e absoluta á Constitución e ao resto do ordenamento jurídico español, como garante da integridade e a unidade da nación, do Estado de Dereito e da democracia no noso país. Segundo, manifesta o seu apoio sin fisuras á labor que realizan todos os días os diferentes tribunais de justicia española, con especial mención ao Tribunal Supremo de maneira independiente, responsable e sometidos únicamente ao imperio da lei que establece o artículo 117 da Constitución española. Terceiro, condenar a decisión do Goberno de España de conceder o indulto a aqueles que han vulnerado, como ha declarado e aprobado o Tribunal Supremo, o mesmo que tamén o Ministerio Fiscal, non só na nosa Carta Magna, senón tamén as leyes españolas. Cuarto, exigir a dimisión do presidente do Goberno e a inmediata convocatoria de elección por haber incumprido o xuramento constitucional e engañado ao povo español. E a quinto, dar traslado deste acordo ao presidente do Goberno, ao ministro de Justicia e a todos os portavoces dos grupos políticos do Congreso do Senado. A ver, eu non me quero extender máis, pero sí que hai 4 ou 5 puntos que con eso, a parte da moción que leen e resumir así por encima, está a competencia do Goberno, é certo que concede o Goberno tras da liberación do Consello de Ministros, eximir das penas a quenes están cumplindo as condenas, consideradas como delito grave. Segundo, a delegitimación da justicia que dixen antes, non lle fan caso nin ao Tribunal Supremo nin ao Ministerio Fiscal. Terceiro, a gravidade dos delitos. Gravidade do delito. Sedición é un delito calificado como grave. Ten penas superiores a 5 anos, ademais tamén además tamén foi a de malversación. O cuarto punto tamén é ataque á convivencia. El agora dou aí un presidente, unha chala, utiliza a palabra concordia, pola concordia e a paz. Imaginádamos todos os que estamos aquí presentes no noso pleno, se agora, pola concordia e a paz, abre as portas das prisións a todo o mundo e que saca todo o mundo fora. Isto tamén é pola concordia e pola paz. Pero aquel que fai, que cumple, establecen os tribunales por haber cometido delitos, pois están penados. Por tanto, debemos acatar pois todas esas resolucións e esas sentencias que moitas veces pois están nos tribunales. Falta absoluta de arrepentimento. Informe desfavorable, como dixen antes, do Tribunal Supremo e do Ministerio Fiscal. É que non se cumplen os fins da pena, nin tanto na prevención xeral como na prevención especial. Por lo tanto, nós presentamos esta moción porque é atentar, como dixen antes, contra a Constitución española e, sobre todo, pois, haber faltado ao xuramento constitucional que moitas veces os políticos facemos. Ou se di unha cousa ou se fai a contraria, que non podemos andar aquí con paños quentes. Ben, por parte do Compromiso por Galicia.
Non se escoita. Sí, perdón. Sí, digo que esta é unha moción de partido, os nosos valores persoais e a ideoloxía da nosa agrupación nos permiten aprobar este tipo de mocións, da que non estamos de acordo, sen valorar aspectos relacionados coa política estatal, da que sí é certo que se podería falar moito. Por lo tanto, imos rexeitalo votando en contra. Ben, por a nosa parte, comentar que, bueno, a Constitución contempla os indultos e a competencia do goberno. Nós non estamos a favor desta moción e vamos a votar en contra. Por lo tanto, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Listo, listo. Ben, procedemos ao punto número 7, rogos e preguntas. Antes de dar o turno de palabras aos... Pasolle primeiro a palabra a concelleira Mónica. Bueno, ainda que, hoxe é 1 de xullo, o luns, conmemorouse o Día da Diversidade Sexual. O Concello da Baña adheriuse a campaña que este ano levou adiante a Deputación da Coruña, denominada Liberdade de Ser e Sentir. Vou a proceder a ler un manifesto para conmemorar este día e reivindicar que todos temos que respetar a liberdade sexual, a orientación sexual e ser respetuosos con a decisión que temos a nivel sexual e con quen nos sentimos identificados, vale? Entón vou proceder a ler. No ano 1981, o Consello de Europa declaraba o dereito á autodeterminación sexual de homes e mulleres. Nemargantes, 40 anos despois, a realidade mostra que a discriminación, o discurso de odio contra as persoas LGTBI e os crimes de odio motivados pola LGTBI-fobia estánse incrementando en toda a Unión Europea, representando unha seria ameaza para o respeto dos dereitos fundamentais. A pesar dos avances acadados en materia de dereitos LGTBI, quedan moitos aspectos que han de ser abordados, especialmente no relativo á loita contra a discriminación por motivos de orientación sexual e identidade de xénero, e o recoñecemento e protección das persoas LGTBI vítimas de delitos. A esta realidade únese a excepcional situación dada coa crise sanitaria derivada da pandemia da COVID-19, onde as persoas lesbianas, gay, bisexuais, transexuais e intersexuais que xa son vítimas de violencia e discriminación pola súa orientación sexual ou identidade de xénero, víronse gravemente afectadas por esta pandemia, polo que é preciso facer un esforzo para garantir que todas as respostas á COVID-19 tamén teñan en conta as repercusións da crise neste colectivo. Neste contexto, o papel dos gobernos locais demostrou unha vez máis que para ser eficientes e eficaces débese adoptar un enfoque baseado na cercanía á realidade social, priorizando os dereitos humanos e enmarcando calquera actuación nos principios de igualdade e non discriminación, participación, indivisibilidade e empoderamento. Somos os concellos unhas das institucións que han de ser garante da efectividade dunha estrategia clara de loita pola igualdade e na defensa da convivencia cidadá e sendo agentes esenciais e insustituibles da protección dos dereitos e liberdades de toda a cidadanía, así como defensores da non discriminación, con independencia da raza, sexo, religión, opinión e ou calquera outra condición ou circunstancia persoal ou social. No 16º aniversario da aprobación do matrimonio igualitario en España, o goberno local do Concello da Baña condena enérxicamente calquera discriminación contra as persoas LGTBI e os seus dereitos fundamentais, incluída a incitación ao odio. Recorda a importancia de tomar medidas concretas para poñer fin á discriminación contra as persoas LGTBI. Manifesta a preocupación ante o repunte do discurso de odio e instamos as institucións e a sociedade civil a que intensifiquen o seu traballo sobre o intercambio de boas prácticas e reforcen a súa cooperación
na loita contra o racismo, xenofobia, homofobia, transfobia e outras formas de intolerancia. Apoia todas as accións locais, regionais, nacionais ou europeas que teñan como fin promover a igualdade. E, por último, recoñece o traballo das organizacións que traballan polos dereitos das persoas LGTBI e o valor da colaboración coas autoridades locais para poñer fin a calquera discriminación existente e seguir impulsando unhas políticas públicas igualitarias e inclusivas. Ben, comezamos o apartado de rogos e preguntas por parte do Partido Popular. Sí, antes de empezar os rogos e preguntas deste pleno, vou dar a palabra a Alicia, porque o outro día, no último pleno, quedou aí o tema dos proxectos de xuventude, que tanto falabas, que non encontrabas, que non tiñas. Bueno, pois vai aí Alicia a facer dar unhas breves palabras dos proxectos de xuventude, que tanto falabades, e que tedes constancia no Concello. Solamente hai que buscarlos, porque todo iso está ali en tesorería, está en intervención, están justificados, porque además eran proxectos europeos. Por lo tanto, Alicia, cando queira, pode... Vale. Boas tardes a todos e a todas. Despois vou a mandar, digo tamén polo secretario, vou a mandar por email, que as respostas ás preguntas, o sea, que as preguntas formuladas neste pleno. Escoítase ben, sí? Sí. Vale. Bueno, pois vou resumir, porque son bastantes follas, pero vou resumir, que todo o mundo temos moito a que atender, e polo menos a mí tamén me gusta, como teño dito os compañeiros de compromiso, pois que o pleno se utilice, pois eso, para intercambiar a información, contrastar, e máis tamén para que lle quede constancia a quen nos escoita e nos ve de moitas dos temas que aquí tratamos, e que despois, se só levan respondidas por escrito, pois non teñen coñecemento, non? Veciños e veciñas da Baña. Entón, vou ir ao grano, non? Actividades para a xuventude feitas polo PP da Baña. Se vostedes desexan coñecer a gran parte do traballo que se fixo no Concello da Baña en materia de xuventude, convídolles en primeiro lugar a que lle boten un ollo con detemento ás revistas municipais dos anos 2011 ao 2018, pois está plasmado nelas o grosso de cada proxecto e ou colaboracións. Teños todos desglosados e vou contar un pouco por riba. Proxectos de voluntariado xuvenil galego durante os anos 2014, 15, 16, 17 e 18, para mozos e mozas de 16 a 30 anos. É o procedimento BS 32.0A, subvencións para entidades de acción voluntaria. Entón, en calquer momento se pode consultar ese procedimento na sede electrónica. O outro día, creo recordar, que Mónica decía que non sabía de onde salían os 40 voluntarios e voluntarias que constaban no registro de entidades de acción voluntaria do Concello da Baña. Pois, dado que teñen dúbidas de por que constan 40 voluntarios e voluntarias, procedo a facerlle unha sugerencia. Se vostedes poñen a Baña no buscador de entidades de acción voluntaria, verán que aparece Concello da Baña e, casualmente, Federación de Asociacións de A Baña e a súa comarca. Bueno, con algún erro ortográfico. Cusa representante legal é a compañeira que está aquí con nós hoxe, bueno, aí con vos, Ana Paramos, CBI. Ela é a representante legal desta Federación de Asociacións da Baña e da súa comarca. Entón, Mónica, podes preguntarlle a Ana como fixo para inscribir a 50 voluntarios que figuran nesta Federación de Asociacións. Ela podeche comentar como fixo para inscribilos, porque ela é a representante legal, entón podeche comentar moi facilmente. A maiores, outro temiña, que teño todo para vos mandar se queredes, o Concello se poñemos Negreira, Concello Negreira, Santa Comba, Valdedubra no buscador, o Concello de Negreira ten os seus datos sin actualizar na actualidade, e consta aí no anterior alcalde, pero non aparece ningún voluntario. Número de voluntarios, 0. Os concellos de Santa Comba e Valdedubra si teñen actualizados os nomes dos alcaldes. Bueno, Santa Comba tiña do alcalde David Barbeira aínda, vale? Porque consulta fíxenas hai uns días. E número de voluntarios correspondentes. Sorpréndenos que o Concello da Baña si ten actualizado o nome do alcalde actual, pero que non saiban onde salen esas 40 persoas voluntarias. O cálculo é bastante sencillo. Se botade la conta dos anos 2014 ata 2018, polo menos mentre nós gobernamos, cada ano solicitáronse 8 voluntarios por 5 anos, a conta da redonda, 40 voluntarios, voluntarias inscritos nese rexistro. Outro apartado, proxectos de voluntariado
europeo, con resolución, que vos pasarei tamén por escrito, vale? Resolución nos anos 2013, 2014 e 2016, con 2 mozas para cada proxecto de 18 a 30 anos. Digo vos os títulos e o país. Dentro do proxecto SV, ampliando horizontes, acortando distancias. Sempre se presentaba en español ou a traducción en inglés, porque é a nivel, eso, pois a nivel Bruselas, pero a nivel de ámbito nacional, por eso tiña que ir en español. Comeza fin do proxecto, do 1 de xaneiro de 2014 ata o outubro de 2014. A actividade duraba 6 meses e as rapazas procedían de Ucrania. Outro proxecto, SV é unha realidade para descubrir e aprender. Cada un ten a súa referencia que vos mando na explicación. Comeza fin do proxecto do 3 de novembro de 2014 ata o 4 de xaneiro de 2016. A actividade duraba 12 meses, país de entidade colaboradora e voluntarias de Georgia. Outro proxecto, SV, a diversidade nos enriquece. País das voluntarias tamén era Georgia. Comeza fin do proxecto perdón, do 2 de maio de 2016 a 1 de setembro de 2017. Achéganse con esta documentación a copia das resolucións. Todos estes proxectos foron redactados exclusivamente por min como concelleira de Cultura, Emprego, Servicios Sociais e Educación, e eu era a tutora destas rapazas, eu fixen o seguimento, presentei as facturas, a tesourería, a contabilidade, e me encarguei de que estuvera todo perfectamente xustificado pola conta que me tiña, porque este proxecto foi xustificado tamén ao nivel nacional. Outro apartado, colaboracións por parte da Concellería de Cultura, Emprego, Servicios Sociais e Educación en 3 iniciativas SOBES, tanto nacionais como autonómicas, con mozos de 16 a 30 anos. Acción 1.2, dentro do programa Juventude en Acción, título Instrumentos de ayer, herramientas para mañana. Comenzo o fin do proxecto do 1 de setembro de 2013 ao 30 de abril de 2014. Nesta iniciativa colaborase dentro do Concello da Baña, son sempre colaboracións sen ningún tipo de gasto, falamos, era colaboración, pois eso, de facilitando locais, pero cun grupo de 5 mozos e mozas da comarca de Barcala, coa visita previa de planificación no mes de setembro, onde se reciben a socios de Portugal, Esposende, e de Cerdeña, de Italia. Cédeselle sen ánimo de lucro o Centro Social e de Terceira Idade para levar a cabo unha exposición de instrumentos tradicionais en horario de tarde durante unha semana. E esta exposición convida ao alumnado do CPI San Vicente da Baña a través da Concellería de Educación para participar nun taller de elaboración de instrumentos artesanais. Tamén se colabora coa Escola de Música Tradicional, etc. Salto outro. Iniciativa SOBE 2013, Rural Play and Dance, que se fixo na Praza do Concello, eran as festas da Baña. Eu tamén estuve aí axudando en todo momento. O Concello prestouse pois para instalacións, para facilitar pois eso, as mesas, etc. Ao mellor incluso algúns dos aquí presentes participaxedes. Colabórase cun grupo de 5 mozos e mozas da comarca, envíaselles unha carta a todas as asociacións para informar dos obradoiros de cultura urbana que se realizarían na Praza do Concello. Outra, Iniciativa SOBE 2014, Consellería de Traballo e Benestar a través da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado. Insisto, o Concello, 0 euros, só era unha colaboración pois pola parte da Consellería, con algunha maquinaria como este caso, ou pois, facilitando instalacións sin ánimo de lucro, por suposto. De ida e volta polo Val de Barcala. Comezo, o proxecto fixo no 2014. Esta iniciativa procuraba unha pequena, moi humilde, limpeza, repoboación e mellor señalización dunha pequena ruta de senderismo da parroquia do Ordoeste e colaborase dentro do Concello co grupo de 5 mozos e mozas da comarca, pois coa propia solicitude, achegando ideas, facilitando planos, labores de limpeza, falamos cos da oficina agraria para elaborar unha pequena guía, etc. Cuarto apartado, xornadas e talleres para mocidades solicitados á Dirección Xeral de Xuventude, ao quero temais ou realizados en colaboración co Servicio de Normalización Lingüística. Xa vou ao grano. Ano 2012, coa OMIX, Obradoiro, Comunícate. Ano 2013, creación e mantemento dunha asociación juvenil. Ano 2014, taller de ideas, cara ao emprendemento desde a participación. Todos elas están publicitadas na página web, están os carteles, incluso teño copias dos cartéis, pero bueno, non incluín tanto. Ano 2015, Consellería de Cultura, tamén ofrécese un taller de incubadora de proxectos cara ao emprendemento desde a participación. Ano 2016, Obradoiro, o Centro Quérote, berrando solucións, que tamén se convidan ao alumnado do CPI San Vicenzo, e fíxose no Centro Social de Terceira Idade. Ano 2017, Obradoiro, diversas, baseado primordialmente, na introdución de conceptos relativos á identidade sexual, orientación do desexo, co fin de analizar e diferencialos como elementos clave dentro dun proceso de sexuación humana, visibilizar a diversidade humana fronte a modelos, etc. Tamén, esta actividade convidouse ao alumnado do CPI San Vicente da Baña.
e actividades ao longo dos anos que mencionaba, co Servizo de Normalización Lingüístico para a Mocidade, en colaboración tanto co CPI como co IES Julián Magariños de Negreira. Outro apartado, actividades formativas e de emprego para mozos e mozas de 16 a 30 anos por parte da Consellería de Cultura, Emprego, Servicios Sociais e Educación. Non nos menciono porque son moitas, vamos aí tamén, pero sí que vos digo que, resumindo, técnico de ludotecas, 85 horas, animador serontolóxico, habilidades sociais, resolución de conflitos, técnico de atención á infancia, cociña industrial, nutrición infantil, cuidador de persoas dependentes, nova edición do curso de técnico de atención á infancia. Despois había os máis sencillos, curso de arranxos básicos en costuras, obradoiros de teatro para a mocidade, monitor de ocio inclusivo de discapacidade, inglés para viaxar, alemán, prevención de riscos laborais no manexo maquinaria agrícola, e os programas Foremprega, programas de emprego, o Móvete, o PEL, a PROL, servicios de socorrismo da Piscina Municipal, aplicador de curso de, manipulador de fitosanitarios, etc. Baile tradicional, van aquí todos enumerados, para non prolongar a maiores dos campamentos urbanos e campamento urbano, o sea, tantos de verán como os campamentos urbanos, que sempre desde que empezamos cos proxectos de voluntariado juvenil, se fixeron casi me atrevo a decir, non a coste cero, pero con moi pouquiño presuposto, ca subvención que nos daban dende a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado, con unha persona de coordinadora, que moitos recordaredes, a Luciana García Freita, fabulosa traballadora, que no seu momento vos tamén, por determinadas circunstancias que todos recordamos, vetáchedes. Vale. Punto 6. Proxectos de mobilidade para a xuventude europeos nos que o Concello da Baña foi promotor e ou colaborador. Welcome Project, no 2015-2016, está o proxecto Rede de Benvida polos Dereitos dos Migrantes e a Cidadanía Europea, foi financiado pola Unión Europea, e os requisitos que teñen todos estes proxectos é que lle temos que sempre reservar un espazo na página web, ou a través de Novas, ou a través da Cultura, ou quen sea o promotor, digamos, destes proxectos, para a súa publicidade. Entón, Welcome Project ainda sigue aí, ainda comentamos, creo que o mencionou outro día César, se non recordo mal, consistiu en varias conferencias e encontros en diferentes países. En Santiago e na Baña realizáronse na semana do 12 ao 16 de xaneiro de 2016 e foron convidados e convidadas todos e todas as concelleiras. Por cada proxecto vai vos tamén un enlace á página web onde está a descripción obligatoria en materia de difusión e publicidade cando colaboramos con proxectos da Unión Europea. O Concello da Baña participou en decembro de 2017 no proxecto Holoco, en Hungría. Este proxecto, pois tamén referido, sobre todo, para resumir, a través do programa Europa cos Cidadáns, era un proxecto onde se pretendía traballar co patrimonio cultural e de cara ao futuro, e aí tamén está plasmada a información na página web. Outro proxecto, Alianza de Irmandamento para a Solidaridade Social en Acción. Bueno, en inglés, tamén está o título en inglés, este realizouse en Uri, Italia, do 8 de marzo de 2018 ao 11 de marzo de 2018, financiado tamén pola Unión Europea, programa Europa coa Cidadanía, cos Cidadáns, e vai vos o enlace, tanto da página web como da propia página de Uri. Outro, a Baña, que recordaredes que foi no Pazo de Cores. A Baña reforza lazos e axuda a crear máis Europa. O título era tamén en inglés, pero viña a decir isto, reforzar lazos e axudar a crear máis Europa, do 13 ao 18 de novembro de 2018, e foron convocados a través dun saúda, dunha invitación oficial do alcalde, José Andrés Naquela, a toda a corporación. Outro irmandamento no que participou a Baña, Inicia de Sicilia, nese en concreto tamén participei eu, un proxecto de irmandamento de cidades, un 2.1 do programa Europa con Cidadáns, no que tamén paso vos o enlace para poder ver as fotos, galería de imaxes e as descripcións sempre obrigatorias que nos mandan compartir. Ás veces están en inglés ou ás veces na lingua oficial do país que o organiza. A maiores, durante 8 anos dende o Concello favoreceuse a participación da mocidade con outras asociacións internacionais, establecendo contactos nas diferentes liñas que ofrece o programa Juventud en Acción. A Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, co fin de recoller e divulgar as experiencias de mobilidade xuvenil, elabora un libro de mobilidade xuvenil europea. En concreto, eu paso vos aquí, por poñer un exemplo, reducir a un ano, e non poñer todo, pois vou vos a mandar as participacións de xóvenes da comarca nos que o Concello da Baña non gastaba un euro, cada mozo ou moza que participaba poñía unha cantidade mínima para aumentar as condicións do proxecto, a calidade do proxecto,
150, 200 euros, corría a cargo de cada participante, e donde se pudo convidar a moitos mozos e mozas da Baña nos diferentes proxectos. Entre eles, esperade que salto aquí a miña chuleta 2, participamos en Figueira da Foz, en Portugal, do 19 ao 24 de marzo de 2013, en Limina, Sicilia, Italia, do 28 de maio ao 4 de xuño de 2013, en Polina, Sicilia, Italia, do 12 ao 19 de xullo de 2013. Vai resumido todo aquí, cada un ca súa folla. O Concello da Baña, neste que xa vos comentei, do 1 de setembro ao 28 de febreiro, apoiando o grupo informal en instrumentos de ayer e herramientas para mañana. En Messina, Sicilia, Italia, do 11 ao 18 de setembro de 2013, xunto con outros moitos países. Craiova, Rumanía, do 18 ao 26 de outubro de 2013. Pagliara, Sicilia, do 19 ao 24 de novembro de 2013. Busteni, Rumanía, do 12 ao 20 de decembro de 2013. Reducín a un solo ano, porque isto é un no parar, pero que están publicados no libro de mobilidade, e que vos pasarei por escrito tal e como vos dicen, pero para que se faga mención rápida e resumida de moitas das cousas que se fixeron no Concello da Baña desde o 2011 hasta o 2019 en materia de xuventude, emprego, cultura, proxectos europeos, etc. Xa está, rematei. Bueno, gustaríame comentar varias cousas ao respecto. Eu, despois do pleno do mes pasado, o día seguinte, eu mandei un correo tanto a Alicia como a Andrés solicitando os números de expediente, porque efectivamente, como comentaran no pleno, eu non os daba localizados. Agradezco que comentes todos esos proxectos, pero debo ser moi mala buscando os expedientes. Eu espero quero pensar que hai un expediente aquí porque parece moi ben que me remitas as páxinas, pero quero ver os expedientes municipais. Entendo que de cada proxecto haberá un expediente, entonces gustaríame que tamén unhas xuntaras, porque non é cuestión de que vai habendo as revistas municipais que non teño ningún problema de tirar de hemeroteca, pero quero pensar que hai uns expedientes e eu non os localicei. Por outra banda, tema do voluntariado. As contas siguen sin darme, porque se ti me justificas que hai 40 porque iban aos campamentos e multiplicaches 8 por 5, non sei como foron as túas contas, non me dan as contas porque nós inscribimos o ano pasado os senior, entón tiñamos que dar 48 e siguen dando 40. Con respecto á aparición de Ana Paramos, non só aparece Ana Paramos, aparece tamén Rubén Ramos, porque estaba vinculado ao plan sociocomunitario que no seu momento levou para Ramos e Soe, e non aparece dentro da Baña, senón que aparece dentro da comarca de Barcala. Outro aspecto, isto de que eu non sei como se anotan os voluntarios e demás, nós temos registro de voluntariado e nós os nosos voluntarios que tivemos anotámonos como tal. Quen non sabe de onde salen os voluntariados non é a concelleira que non sabe onde salen. Nós chamamos ao Servicio de Voluntariado da Xunta de Galicia e non nos decía ni que nos escribira, nin como, nin cando, nin donde, e ni siquiera podían justificarnos como se actualizara efectivamente o nome do alcalde, porque efectivamente o nome do alcalde neste momento está José Antonio Pereira, é dicir, nós chamamos de seres e eles non souberon dar resposta. Eso por un lado. Siguen sin darnos contas e despois, é certo que aí me falas de moitas actividades, pero, bueno, aí hai actividades que son de voluntariado e outra non, o APROL non é unha actividade de voluntariado. Non, de xuventude me refería. Nós estábamos con voluntariado, entón aí fixamos despois un pouco, metemos todo tipo de cousas. Un técnico xerontolóxico, que eso entendo que tamén estaba vinculado ou a servicios sociais ou a cultura no seu momento, quero entender que servicios sociais, falasme tamén de hermanamentos, eso non entra tampouco dentro do voluntariado, é unha actividade cultural efectivamente. Entón, bueno, si vou a revisar, porque por escrito entendo que lle vas pasar ao secretario, eu solicitei e non tuve resposta nin túa nin de Andrés a ese correo que mandei un día despois do pleno, no mes pasado, teño copia, o ambos os dous. Bueno, mirarei todo eso que lle vas a remitir ao alcalde, perdón, ao secretario, pero si agradecería os números de expediente, porque eu sí que non os atopei. E entendo que, bueno, naquela non habería TED, que habería Sutero, como vos manexades, pero que hai un expediente de cada unha desas actividades que fixestes. E eu sí que é certo que non fui capaz de atopalas. Recoñezo que probablemente son un pouco torpe neso, pero se me pasas os números de expediente, sí, xo agradecería. Sí, esa non por... Pode, verdad?
Solamente, claro que moitas dos temas que se mencionan aquí non son de voluntariado, que nós non vos explicamos aquí só o voluntariado, aquí estamos, preguntouse o que se estaba facendo en materia de xuventude e a maiores intercambios juveniles, preguntou outro día Andrés. Entón, saliu o tema do voluntariado, pero entre eles hai moitísimos máis, hai proxectos europeos, hai seminarios, hai visitas de estudio, onde se fan eses lazos para que participen mozos e mozas. E despois, o número de expediente, claro que van aquí todos. Do resto, se ti o que me pides é o proxecto redactado, xa te dixen outro día, eses proxectos fíxenos eu. A documentación administrativa, non te estou pedindo proxectos. Por eso, sí. O anterior que non o facilitabas. O número de expediente vai todo aquí plasmado, e, por suposto, sí que recibimos o vosso email, por eso mismo o redactei todo para contestalo aquí públicamente, mas contestarlle a ti non me importa para nada, faltaría máis. Cando lle mande respostas ao alcalde e secretario, mándaseche con copia a ti, por suposto. Pero queda aquí, non a quixen estender porque vais a moitísimas referencias e número de expediente, pero, insisto, eran proxectos, o sea, actividades feitas en materia de xuventude, desde a Consellería de Cultura, Emprego, Servicios Sociais e Educación. De feito, ni siquiera menciono Consellería de Xuventude, como podes ver. Ben, seguinte rogo ou pregunta. Sí. Pasamos a rogos e preguntas. Añadindo un poquinho que di todo eso, é dicir, non temos en conveniente que, como explicou agora Alicia, ela quiso explicar de todo ese traballo que se fixo, vais a dar conta de todo eso, está aí, o proxecto é a cosecha propia que fixo en moitos deles que foi Alicia, pero todos os expedientes administrativos están, se non están, teñen que aparecer, porque ademais está na contabilidade do Concello, porque todo eso vai con resolución, tanto veña a nivel nacional, a nivel autonómico, a nivel provincial, porque tamén é o que quería añadir, o Concello da Baña, entre outros concellos da provincia, foi agasallado pola Diputación e pola Consellería, pola Dirección Xeral, polo traballo, polos temas estes tratados, sobre todo en materia de actividade de xuventude, de empleo e de todo eso. Foi agasallada e fomos recibidos na Diputación, cando veu un grupo, recibimos ali o presidente da Diputación, e pois tamén na Xunta, e o que dicía antes, Alicia tamén, traballos que fixemos en Santiago, fomos tamén ali ao Colegio Fonseca, entre outros. Pero, bueno, todo eso está aí e vai dar con luz ata aquí, porque non temos nada que ocultar, está aí o traballo. Que parece a mí aquí, se agora non se fai nada, pois é outra cosa. Pero, bueno, aí está todo con expediente relativo. Non vai haber problema. E pasamos logo a rogos a preguntas correspondente ao pleno do mes de xuño. A primeira pregunta que fago é: que pasa ca obra do abastecemento da agua en Emes depois de varios meses terminada? A obra de abastecemento, me refiero, todavía non se fixo a instalación eléctrica para probar as bombas. Con data 4 de xuño enviaron un escrito, sendo un escrito onde solicitaban autorización por parte do Concello para a conexión á instalación eléctrica. Contestouse ese escrito? Sí, estáse tramitando a solicitud de Fenosa neste caso para que podan acceder a facer a instalación. Está pendiente de que se realice. O proxecto ten algunha deficiencia porque non estaba incluído a conexión e estamos buscando a forma de solucionar o tema. A nós o que nos parecía razonable é que cando se empezou a obra se fixera o trámite administrativo para pedir o aumento da potencia que había que pedir aí e, ao mesmo tempo, cando se acabara a obra, poder xa conectar inmediatamente para que os veciños podan disfrutar do abastecemento da agua, que non pode ser agora en pleno verán, e ainda anden esperando, porque algún veciño me chamou a mí dicindo que tiñan agua moi escasa, é dicir, dos seus manantiales, e que, polo tanto, que ainda non tiñan agua. Claro, depois, hurgando toda a historia, me dixeron a min que, bueno, que se mandaron un escrito por parte de onde se o Concello autorizou a conexión á instalación eléctrica do aumento de potencia que se pediu. Pero todavía non se fixo nada. Non se fixo nada. Estamos tramitando, intentando solucionar. Canto tempo leva a tramitar desde o mes de xaneiro de antes desde a Navidad que empezou? Digo eu que estas cousas teñen un principio e un fin, porque senón... Estamos tratando de utilizar o máximo posible. Non, pois non se está agilizando, nese caso non se está agilizando. Eu pido que se agilice, porque agora, unha vez que se fixo a obra o abastecemento, o importante é darlle agua, darlle traída a estes veciños que realmente están demandando. O que pasa aquí, iso ainda vai levar o seu tempo, non saberemos. Estamos tratando de agilizalo para o antes posible rematar a obra e facilitar o suministro a agua dos veciños.
Eso é algo que vai lento. Segunda pregunta. Hai máis dun ano que se están aprobadas as obras do adicional do POR 2020. Sabedes que cando aquel pleno que tuvemos onde había un informe que vos querías que fora para gasto corriente e nós solicitamos unha parte foi para gasto corriente e outra foi para unhas obras que estaban dentro do plan complementario, eran pequenas, me acordo que eran na Edreira, eran señor, ahora non me acordo se de memoria, pero eran 3 proxectos de 30 e pico mil, total son 104.000 euros os 3 proxectos. Está parado, sin licitar, hai xente que ainda outro día, cando estaba con Mónica, hai xente que está pedindo porque ali unha persona que ten 104 anos que lle dá o seu paseo non pode casi porque están as pedras hacia a vista, está a agua por riba da estrada e, por tanto, é unha obra que está aí xa para licitar e debemos agilizar o tema para facer as obras no seu momento e darlle o benestar e cumprir os objetivos realmente onde está xa diseñada esa obra. O que pasa que aí vai tarde, mal, eu non sei que é o que pasa por que non se licitan esas obras. Bueno, estamos tratando de licitalas, ahora mismo estamos metidos neses procesos de licitación de esos servicios municipales, e unha vez que os rematemos, que contamos de rematalos en un par de semanas, empezaremos ca licitación destas obras do postcomplementario. Pero eu digo que estas obras non ten nada que ver ca licitación dos servicios, porque son obras sinxelas e obras que se poden ir facendo rapidamente e darlle o mellor benestar e a mellor agora no tempo, cando se va a facer en inverno. Eu, sobre todo, pido porque hai algunha xente, neste caso, falo porque é unha persona que ten 104 anos recién cumpridos no 8 de junio, que está sufrindo as consecuencias. E esa persona, como outras moitas, non? Claro, pero el que ainda daba o seu paseo, ahora mesmo, pois, non lle deixan ir porque teñen medo que resbala ou que caiga, pois, en esas inclemencias que ten ali diante da casa. Eu creo que debemos agilizar e ser consecuentes. As obras que non recordo mal era unha en Suevos, a outra en Gosende, No, señor en Antón. sí, claro. Además, creo que falaron contigo, o fillo falou contigo, xa varias veces. Me refiero a un concreto que de Edreira, Pero vamos a tamén hai... Andrés, esa obra non vai a Edreira. Esa obra vai desde o cruce de Gosende hasta a carretera que sube de Liñares hacia Carballeira. Esa obra non vai en Gosende. Estásme falando dunha obra que non é. Eu creo que era de Edreira, non faz caso agora. Estás equivocado. Vai desde o cruce de Gosende, Armida, non ten nada que ver. E vai a carretera de... Bueno, sí, é verdade. Estou agora confundindo. A carretera de aí. A outra é de Edreira. Non me chamou, non me comentou nada. Non vai nesta obra. Entendes? Pero eu creo que debemos sacar o máis rápido e facer as obras no bo tempo. Tratar de licitala, pero non ten nada que ver co que me estabas comentando. Entendes? Non, o de Edreira tamén non vai aí, ou está aí metido. Non vai nesta. A ver, a agua que vai para aí non se pode mandar ali a brigada ou facer calquer cousa ali para que a agua non vai por encima. Eu creo que eso pode ser fai no personal do concello tamén, antes de que se vaya. Obra que vaya neste proxecto, estás te confundindo. Mirámoslo ben, pero eu creo que... Estás falando dunha do complementario 2021. 2020. Por eso, a do 2020... Hai do 2020 e hai do 2021. A do 2020, a do complementario, vale? É a que vai desde Gosende hasta a carretera da Carballeira. E a que ti me estás falando é do complementario do... Claro, do 2021, sí. Esclei aí unha con outra, sí. Siguiente pregunta, por favor. Despois de bastante tempo... A ver que non ya teño aquí. Despois de bastante tempo, xa que a brigada xa posta en marcha, me parece inconcebible que non se faga a limpieza exhaustiva nos sitios concurridos, sobre todo polas tradicións festivas. Me refiero, vamos a ver, o outro día me dicían a min que pasa, porque non se limpa, vai a desbordadora e das o campo de Sana Medio. Cando está ali o punto de atención á infancia, pois ahora mesmo que aquela erva grande, pois hai lagartijas, hai bichos, non vou dicir casaculebras que non as vin, así me dixeron así. Ou, por exemplo, houve as festas tradicionais que foi en San Juan, que menos mal que guardaron ali na casa dun a desbrozadora e lle mandaron dar ali pola parte de baixo da igrexa. Pero o campo da festa, por exemplo, quedou o campo da festa, sí, o campo de fútbol, quedou sin limpiar. Ou, por exemplo, na Baña, cando foi a Xija de María de Trostero, que tiveron que limpar os veciños porque non foi o concello ali onde a cruceira, máis onde o cementerio vello, a limpar. Por tanto, eu creo que debemos ter, e só dixen varias veces,
debemos empezar por un lado e acabar. E, sobre todo, cando se levaba un pouco de retraso para acondicionar un pouco o sitio de máis concurrencia onde vai a xente. Eu creo que están saltando dun lado para outro e, ao final, o que debemos é dar unha continuidade e limpiar, porque, senón, bueno, pois, eu digo-che e traslado-che a demanda de varios veciños, pero faloche de Salva Mede, faloche de Dabaña, e faloche de Ermida, ao lado da capilla, fijadevos, e dali á capilla, e ten a erva máis grande que a porta da capilla. E os arredores. Por lo tanto, está aí para ver. Pasarei as solicitudes á brigada para que se fagan. De todos modos, creo que non ten razón o de San Vicente, porque limpiouse a zona incluso a semana antes da misa que vostede me di. Quen limpou? Quen limpou? A brigada. No. Estou dicindo, ben pouco pola baña, Andrés. Si veño pouco pola baña. Dásete conta de que, por pregunta, quen limpou ali? Andrés, quen limpou ali? déxeme falar. Eu a vostede non interrompo. E senón non interrompeu. Estarme dicindo unha cousa que limpou. Digo, quen limpou, logo ali. Eu dígolle, foi a brigada que limpiou, e máis, pasouse o trator e foise despois a brigada de maneira manual, os remates. E foi a semana antes incluso, porque, bueno, está aí. Darei os datos para que vexa que estaba limpio. A mí non me deron esos datos, é o que o fixo, non creo, o que fixo o traballo, non creo que me dixera que por ele en plan joder. Por eso digo que está equivocado. Vale. Está equivocado o que o fixo, vale. No, no que está comentando. Non, pero eu digo o que o fixo foi o como comentou, que lle pagaron aos veciños, e lle deron ali os veciños para limpiar. Por lo tanto, se é así como diste, vale. Igual limpou unha parte e non limpou a outra parte, non sei. Estou che dicindo da persona que mo dixo que foi a que limpou, Vale, eu digolle que se limpiou a semana antes incluso. Bueno, non sei que... Non sei onde. Cuarta pregunta. Unha pregunta, un rojo. Débese ter en conta o mobiliario municipal. Tratalo con cuidado. Bancos, columpios e outros mobiliarios. O abandono e o olvido é total. Para manter iso en perfecto estado. Me refiero. Cando limparon as aceras, colleron e deron ca agua a presión, limparon os bancos. Se non, fíjate nos bancos que están postos polas aceras da baña, limparonnos e sacaron todo o que era a pintura. Agora está descolorido total entre o calor, a chuvia, toda a historia. Eu creo que eso é coller a unha persona e darlle un tratamento e darlle un cuidado. O mesmo que digo disso, dixo dos columpios que están descoloridos polo abandono ou polo paso do tempo. E está aí para ver. Cando se limparon as aceras, pero tamén os rapaces ou quen foi, colleu e limparon os bancos a presión, a sacaronlle todo. Está aí, eu vexo. Xa que diste que non vou pola baña, eu vexo. Se non, invito xa que eu vexo a ver se ves eso de que os bancos non están así descoloridos. E os columpios e outro mobiliario. Ben, tomamos nota do robo, simplemente comentarlo que, por exemplo, na área recreativa estuveron aí repintando os columpios, cambiando tablas e remates. Claro. A brigada que está traballando nesas cousas. Vale, pero eu tamén me refiero aos bancos. Falar, por favor. Se dicen máis dunha ocasión de que hai unha serie de prioridades e o que non podemos é andar saltando dun lado para outro. Entón, mentre se fai unha cousa, pois queda outra. En canto teñan un hueco, ahora repintáronse os bancos da piscina municipal para a apertura da piscina. En canto, bueno, pois o personal teña un hueco, mirarase de repintar ou barnizar os bancos restantes. Eu digo que hai que ter cuidado do mantenimiento porque é importante. E algúns, pois, falta unha tabla ou un tornillo que se levantou e basta que vaya un por aí para que lle dé para arriba, se levanta todo e desfai bueno, maltrata o banco. Me refiero ao banco como se é un columpio, como se é outro tipo de mobiliario. Máis que nada é un rogo, pero é aí porque quedou, desde que se fixo eso, que xa fai tempo, aí quedou no olvido. A pregunta número 5. E aí xa antes comentou algo o compañero David, que o pasado día 15 nos convocaron para unha xuntanza, unha reunión aí a Concelleira de Servicios Sociais. É certo que tratamos aí o tema que falamos no anterior pleno, que era o bono taxe, o tema das axudas a emergencia, en boa armonía, quedamos sin elaborar unha ruta de traballo con un borrador a través da traballadora social que nos parece, pero cal é a sorpresa mayúscula que ao día seguinte, en Radio Negreira, pois a boca súa, pois disparata, que obstaculiza, que vai en contra do tema.
Se nós estamos a favor do bono taxi, estamos a favor, e xa sabe a compañeira Mónica do que falamos e do que temos idea. O que non se pode decir o contrario do que eu non dixo. Entón, é obstaculizar aquí todo, parece que todo agora o equipo de goberno, toda a culpa agora é da oposición. Se non é dun grupo, é do outro. Que estades gobernando vos. Estades gobernando vos. E non vos dades conta todavía de se estades gobernando ou non. Porque non sabedes. Entón, tomade decisións que vos podes equivocar. Todo de acordo que se pode equivocar. Pero tomadía para acertar algo. Por lo tanto, en este tema, nós nos gritamos, se o tempo do Concello é importante, o noso tempo tamén é importante, para sacar un tema e beneficiar aos nosos veciños e veciñas. O que non se pode dicir é o contrario do que estamos o día anterior. Pero eso está pasando con varias cousas. Que tamén pasou outro día que tivemos unha reunión, non teño aquí na pregunta, pero tamén non fago na mesma pregunta, tivemos unha reunión con vos por temas de RPT, estaban os sindicatos e ao día seguinte aparece unha nota de prensa onde dice que a representación sindical CSIC impugna o procedimento. Sí, a sorpresa é mayúscula. Por lo tanto, non sei que é o que pasa, pero, por lo tanto, tede en conta, facedelle caso a algunha recomendación que vos fai a Voladora do Pobo, porque xa leva tempo escribindo, vos van 3 ou 4 escritos, e, por lo tanto, facede algunha recomendación. En este tema, aí está a compañeira Mónica, que te explique do que salimos nós da reunión, como dixo antes o compañeiro David, porque foi en boa armonía e foi para sacar para diante e desbloquear. Non sei eu a que ven as palabras túas depois por Radio Negreira, porque en Radio Negreira que a túa boca pois dixo o que te apetece. Nada máis. Eu creo que debes considerar un pouco a postura e saber o que se está facendo. Ben, entendo que é un rogo máis que unha pregunta, non? É unha pregunta que me sorprende. Sorpréndenos. Entonces, cal é a pregunta? A pregunta é, cal é o cambio de postura? Se o martes estamos nunha reunión ca túa compañera con a concelleira tratando de resolventar e dar pa diante un tema importante que nós consideramos por nosos veciños, e o miércoles distía disparates dicindo o contrario, que obstaculizamos e que poñemos impedimento a todo tipo deso. Cal é a postura? Ben, se escoitou a entrevista, se non recomendo que a volva a escoitar. Non, escoitei. Falar, home, que sempre fai o mismo. Bueno, eres ti o que estás en posición de verdade. Díxeme falar. Correcto. Ben, eu na entrevista o que comentei foi que na maioría das cousas, como foi nese caso no bono taxi, que non votaron a favor dese servicio. Ao mesmo tempo, dixen que estábamos volvendo a negociar para intentar chegar a un acordo consensuado entre os 3 partidos políticos para poder sacar esa iniciativa adiante. Evidentemente que eu na roda de prensa ou nesa entrevista na radio vou dicir o que penso. Non me vai vostede a decir ou a mandar a decir o que queira vostede escoitar. Entón, eu son claro nesa entrevista en onde digo que no 80, no 90, ou, bueno, non dou porcentaxes, pero digo que na maioría das cousas se están torpedeando e botando abaixo pues, todas as nosas propostas, como foi ese día que botaron abaixo esa proposta. Ao mesmo tempo dixo que estábamos tratando de retomar o tema e conseguir sacar ese servicio que ao final a quen favorece é os vecinos. Vamos a ver. E con iso quero que quede claro. Ti parece que estás en posición da verdade. Eu creo que debes escoitarte 2 ou 3 veces. E saber o que dices para despois non andar agora cambiando outra vez, porque te parece que és Pedro Sánchez. O que digo hoxe e mañá xa non vale. Por favor, dixaches a utilizar a palabra obstaculizar. A oposición obstaculiza. Eu penso que debo facer. E aquí o que debe haber é unha coordinación no equipo de goberno. Se cando falamos ca compañeira ainda falamos de que foi porque non se levou a consenso antes de levar a unha comisión para tratar e facer todo isto. Pero non, foi aquí te teño, aquí te paso e tira para diante. E nós o que tratamos é de sacar o mellor rédito posible no tema do bono taxi e no tema da axuda de emergencia. E así quedamos. Pregunta a compañeira, pero en boa armonía, que te diga ela, non hubo nada. E se depois obstaculizamos, que é iso de obstaculizar? Por votar en contra non significa obstaculizar. É darlle unha volta para mellorar as cousas, porque creo que se pode mellorar. E así o reconociu tamén a compañera. Ora, non quero sacar nada. Ora, dalle unha volta ao que dis, dalle unha volta ao que dis, porque os demais parece que somos sordos e inventamos cousas. Non, dalle unha volta. Ben, siguiente pregunta. Siguiente pregunta. Sí. A pregunta número 6. Durante este curso hubo un problema con unha parada de transporte escolar en Baliña, que tería que facerse xa ao principio do curso. Era
que eran os 2 rapaces de Meñe e que teñan que elevaban os rapaces a Baliña. Fixos algunha xestión por este tema ou supós un contacto ca familia dos rapaces por parte do Concello? De verdad que é triste que durante todo o curso nadie se dignase a falar cos pais, co nai, dos rapaces e arranxar o tema. Cando se trata de recuperar rapaces e nenos para o noso centro de San Vicente. Para min é unha inacción total. Coméntolle, estuvimos coordinados co CPI para solicitar esa parada e intentar que ao final que non la dera, non? E de feito, así foi. A última semana, un comunicado de transporte, donde nos din de mobilidade, donde reconocen a parada para estes 2 rapaces, non? Acto seguido, falei ca directora e a directora díxome que, bueno, que si había un reconocimiento, pero que había problemas porque a mesma empresa, Monbús, non estaba disposta a facer a parada. Por lo tanto, eu quedei con ela en que iba a falar ca dirección de Monbús, e así o fixen, falei ca dirección de Monbús, Monbús explicaba que, bueno, que non era unha parada que lle quedara moito, bueno, moi cómoda, entre comillas, xa se lle explicou que non era un problema de comodidade, sino que era un servicio que ten que dar esta xente, e despois dunha conversación, efectivamente, Monbús dixo que iban retomar esa parada a principios do curso escolar, posto que quedaban 5 días de clase lectiva nada máis. Eu penso que se gestionou medianamente ben ao conseguirse esa parada nesta parroquia en donde, bueno, pues conseguimos estes 2 rapaces en un futuro pode ser utilizada por máis ali no Concello. O que me parece é que conseguiche a parada. Mira, vou dicir, vou ser humilde. Este tema levei eu particularmente. Falei co jefe territorial primeiro para facer unha reunión porque estaba fora da área escolar que correspondía á Baña. E depois pasouse, de que se aprobou nunha Xunta Provincial de Educación, pasouse a mobilidade. E da mobilidade douselle traslado a Monbús. É certo que estuvo a primeira reunión que hubo da Xunta Provincial foi no mes de noviembre. Depois aprobaron a principios do curso, do ano, pasouse a mobilidade, e da mobilidade deron o traslado. E fixose tamén a través da mobilidade para que falaran ca empresa Monbús, porque lle poñía obstáculos, porque lle facía falta 10 ou 12 ou 15 minutos para ir a esa parada. E foi a través da mobilidade. Está arrasado. A miña pregunta é que xestión fixeche? Non fixeche ninguna. Porque quen lo fixo, eu non teño que decirche, agora digo así porque saliu así, e se non podes preguntar aos pais dos rapaces. Que é o que fixeches, se te posaches en contacto con el, é quen fixo a xestión. Porque realmente é que era inconcebible durante todo o curso estar así. Que cando xa tiña que estar feito antes. Antonio, digo con toda a humildade, non conseguín. Que conseguís? Eu non sei o que fixo vostede. Bueno, pero pregúntalle aos pais. Deixeme falar, home, un pouquiño de... Conseguín. De maneiras, de formas. Eu non sei o que fixo vostede. Vostede preguntou o que fixen eu contestei o que fixen eu. Claro, para saber o que fixeches. E non fixeches nada. Nin te puxeches en contacto cos pais. Estou lle dicindo o que os pais que nos puxeron en contacto. Temos a través do Concello. Xa. Se me digo os pais, e digo que me dixeron. Te dinaches a chamalo para facer como estaba iso. Sétima pregunta. Volvemos a insistir na posta en marcha dos locales municipais. Me refiero ao tema da terceira edad para poder disfrutar en este tempo que despois de xa abrir xa a nivel autonómico, xa dar un pouco de desescalada e respetando as condicións sanitarias, pois eu creo que é un momento agora de que as normas xerais que permiten facer uso e ahora mesmo non hai restriccións específicas de ningún tipo. Por tanto, debemos darlle un pouco de aire e tranquilidade para que disfruten dos locais. Porque senón parece que estamos cerrados e enclaustrados. Antes era porque non se podían, que había un medo de que non se respetaran e que non había personal suficiente para que cumpriran as normas. Eu creo que agora aquilo non vai ser todo apoteósico de que se vai a amontonar toda a xente, e dentro dunha normalidade pois bastante eficiente debe ir abrindo, desinfectando e tratando de darlle un pouco de uso
os locales, o mismo que se fai ca área recreativa e o mismo que se pode facer con locales sociales. Ben, insisto no mesmo, non debe de vir moito últimamente pola baña, porque hoxe o centro de maiores está aberto, eu estuve ali con eles ás 4 da tarde, estaban botando a partida no dominó, cas medidas Sí. nas medidas que teñen que ter, ca súa mascarilla por estar dentro, cas súas señalizacións ali de aforo e demais. Seguinte pregunta, por favor. Bueno, pero eu diría que é o momento ahora de dar un pouco de, bueno, de cordura e de que a xente pode ir disfrutando de locais. É certo o que dis ti, pero o que non se pode ser é decilo e quedar o TV porque estamos no mes de xullo. Estou dicindo que está aberto, que están utilizando. Vale, utilizando entonces nada. 8. Pediría un pouco de transparencia, igualdade e objetividade no uso dos gastos ocasionados no servicio dos taxis. Me refiero. Hai dous taxis que... hai máis. Aquí na Baña hai máis. Hai dous, outros están en Negreira, outros están en Santa Comba. Eu me refiero de que se debe manter a igualdade entre todos no reparto dos gastos que existen dentro do Concello. O que non pode ser é como se tuviéramos 3 ou 4 fillos e un lle déramos 100 e outro nada máis que lle damos 2 euros ou 3 euros. É dicir, repartir un pouco os gastos para que cumplir un pouco os objetivos que todo o mundo pode beneficiarse. É incrível que solamente se estén aproveitando 2 e outros pois estén desperdiciando esas ocasións, porque hai máis taxis que 2. Coméntolle, estánse utilizando os 2 taxis que están na parada do Concello da Baña, son os que se está tirando deles, e cando non chega, estáse tirando de outro taxi que é do Concello de Negreira, que o propietario vive no Concello da Baña. Pero hai máis taxis, estou dicindo que hai máis taxis tamén. Que se está utilizando de maneira constante son os que teñen parada na Baña. E si é certo que cando non se cubre, pois contrátase outro servicio, intentando sempre tirar de xente que teña esa vinculación ou polo menos co Concello da Baña. Eu digo que se debe tratar a todo o mundo por igual. E digo que se hai 2 que son os que teñen a plaza na Baña e se utiliza de outro, pois tamén se debe aproveitar algunha ocasión para facer outro tipo de gasto correspondente ao gremio que lle corresponde. Por exemplo, levar os rapaces dun lado do outro. Que hai, digo que hai máis. Digo, non solamente estemos centrados en 2. Pregunta número 9. A ver, esta é unha pregunta que me fixaron un outro día e se che digo a verdade, levámosla un pleno aquí e que se estamos facendo e tal. Que pasou co camiño da Carballeira a Ferreiros? Fago esta pregunta porque me fixaron outro día da Carballeira a Ferreiros. Explico. Esta pregunta porque en plenos anteriores falouse de que foi un veciño e un constructor para solicitar autorización que non foi, xa che dixen, non foi nin o alcalde nin o concejal delegado, andaches a veciños aí de diante. Acordaste cando estaba na oposición tía Margarito co camiño de Carballeira a Ferreiros, ou de Ferreiros a Carballeira? Pois ampliar para arranxalo. Pois eu creo que debese dar a cara, ir falar cos veciños para se autorizan, dar o permiso, facelo, tanto un como outro, tanto ti como a anterior exconcelleira, para ter. O que non pode ser é que empleouse aquí a unha persona para que dera a súa parte, pero os demais non foron falar máis con eles. Entonces, digo eu que hai que ser valentes, dar a cara en persona e sempre mirando o interés xeral. Se queremos arreglar, porque antes sempre estabas con ese camiño, pois, e de facer as diligencias para ter os permisos necesarios para ampliar e a faltar ou votar a favor ou o que sea. Pero o que non se pode ser é que empezaches polo primeiro, polo man dereita, e depois aí quedou. Cando me parece que a min que non é ético de que vaya o propietario foi, pero non vaya nin o alcalde, nin o concejal de obras ou un can delegues para mirar e buscar os permisos necesarios. Pregunto que ides facer algunha gestión máis, quedar parado. Vale, contéstolle. Pareceme increíble que veña vostede con esta letanía. Letanía, sí. Vamos a ver, arrasamos a parte máis estreita, pedíndolle permiso, neste caso prácticamente todo foi de un propietario, conocemos todo, Carmira, non vou dicir o nombre que non ten sentido, que falouse con el, falei eu con el, e que nos cediu, falei eu con el, eu, vale.
e que nos cediu para abrir. E o resto propusémolo en 2 anos consecutivos no plan marco e vostede votou na baixa. No. Entón, Oye, a non mí me gusta que... A mí que... Déxeme Escoita, falar. eu dicen, tede los permisos. Teña un pouquiño de decoro, home, espérese un pouco que lle dou. Fala. Entón, durante 2 anos consecutivos, e xa non digo, cando vostede estaba de alcalde e non estaba na oposición, que o presentábamos todos os anos no plan marco, e nunca o quiso meter no plan marco. Entón, que me veña a preguntar ahora que vamos facer co camiño, pois bueno, pois trataremos de metelo no próximo plan marco, a ver se vostede nos apoia para sacalo e poder darlle continuidade. Pues, Antonio, eu creo que tiene un tanto esa pregunta ou sales por as montañas rusas. Pregunteiche, que xestión se fixeron? Ti tes autorización e permiso dos veciños? Contéstame con sí ou con non, simplemente. Tes da entrada, sí. Pois mira, o da entrada que foi o que se fixo. Logo me de explicaste, porque aquí tiene un tanto a pregunta. Eu non che fixen outro. O plan marco, nós aprobamos todos os camiños e propoñamos moitos máis camiños e propostas do que vos aí con 4 cosas para 4 amigos. Nós miramos o interés geral. E digo que este de camiño só dixen sempre. E dixen a Margarita, a anteriores concelleira, e dixen a ti, conseguide as autorizacións, os permisos dese camiño, que non os tedes, por unha problemática que ven de vello. E de seguir dixen telo. E este que vos dou o permiso, o outro día sentiuse avergonzado porque dixo, engañaronme como un chino. Eran que iban a empezar a conseguir os permisos e ao día 12 non conseguiron nada. E incluso yo dixo a persona que antes me referín, que é vergonzoso que anduveran engañando a xente. Por eso te digo eu, conseguido os permisos e nós teredes o voto favorable para arranxar o camiño. Pero non o tedes. Non o tedes. De momento. Non sei se mañá ou a partir de mañá o tedes. Vale, pues trataremos para o próximo plan marco. Vale, pero que a mí traemos permisos dos veciños, non poñelo, porque depois hai problemas. E sabes que hai a problemática que hubo. E ainda que non querade reconocer, porque é moi fácil reconocerlo. Hai unha problemática que ven de vello é conseguir os permisos. Porque hai xente que non quere, nin falaron con ela, nin van a autorizar. Esa é a realidade. E ti sábelo. Ora, sales por petaneras dicindo que a letanía. A letanía é a realidade, E se non, pregúntalle, vai, ali e vou contigo. Eu vou contigo a ver se é certo eso ou non. Porque é que parece que os demais temos letanía. Letanía tal a ti. Que non fache nin dar a cara, mandaches a un veciño máis a un constructor. Entendes? Pregunta número 10. Volvo a repetir os desperfectos, porque este sí que é a letanía de todos os meses. Dos desperfectos ocasionados. Estamos no verán, Estamos no verán. Parece mentira que depois era o inverno por a chuvia. Bueno, os desperfectos ocasionados polas empresas madeireiras hasta no verán estropean o que lle dá a gana. O que lle dá a gana porque fan o que queren. E senón, temos un exemplo. E digoche, un ou 2 camiños que o vin eu estes días, mira, subes a Baña, vas antes de chegar a Marcella, a man izquierda, que chaman o camiño dos Gandaróns, todo eso, un día que choveu Terra Negra, eso deixárono labrado por completo. Pero onte, o martes, diante do cementerio de Corneira, e da taberna de Corneira da Morena, os madeireiros, mandoche fotos, porque teño fotos, podo che mandar, conforme estaban cargando a madeira o tendo desperfectos ou ocasionando desperfectos no que é no asfaltado xa. Diante do cementerio. Por tanto, alguén ten que dicirlle algo. Ou se, por exemplo, en Liñares, a mañán, tamén estaban ali, que creo que estaba Ricardo falando con eles, cando eu pasei, estaba Ricardo falando con eles, e algo lle estaba dicindo, pois tamén estaban botando ali onde dá a gana ali na beira da carretera. Tanto, eu creo que alguén ten que dicirlle algo, é que diante dun cementerio, diante dunha taberna, onde hai ali unha esplanada para aparcar a toda a historia, que estén facendo unha desfeita. Pois xa fixeron bastante este ano, pero siguen facendo. E ni quen lle chama a atención. Non é iso dos permisos, que sacan permisos, que dejan permisos. Permisos non sei se o sacan, se non. Xa vin eu que moitos anos non sacan. Pero o que están é desfacendo o que está. Xa non digo que é un camiño de terra negra toda a historia, no monte. Agora, que vayan diante dun cementerio, diante dunha taberna, que é unha esplanada onde concurre xente toda a historia, pois é vergonzoso. Está aí para ver, aí te mandaré vos fotos. Ben, trataremos de seguir na línea de mellorar esa situación. Sabemos que é complicado. Cando temos constancia dos permisos, revisan os camiños, como así se fixo en varios deles
fixeron as reposicións correspondentes e temos que seguir nesta línea. Samba, pero eu que pido é, no monte a veces é difícil porque xa non nos ves. Pero diante dunha taberna, diante dunha esplanada, diante dun cementerio, que ti imagínate que vean diante do ayuntamiento e que poñan aí a madeira que se empezan a cargar e a darlle as rodeiras e a desfacer o asfalto. Alguén terá que decirlle algo. Alguén. Ou chamar a comunicación ou alguén quen fixo isto. Porque senón iso é a casa Tócame Roque. Entonces, eu digo que hai cousas e cousas. Xa lá no medio do monte, ao mellor ninguén pasa por ali, pois ao mellor é difícil a verse despois. Pero aí no asfalto, en pleno casi centro do núcleo, é vergonzoso. É vergonzoso, É vergonzoso. Paso á seguinte pregunta. E isto, tomadio con... Ainda que é un rogo, tomadio con cautela, pero ao mesmo tempo con peligrosidade. En plena crisis polos estragos da pandemia, sin recibir ningunha axuda extraordinaria estatal polo tema do COVID, que a ministra a María Jesús Montero se comprometiu a habilitar pois un crédito extraordinario para axudar aos concellos de España. Pois non axudou, hasta ahora non axudou nada. Non axudou nada. Pero agora cal é o problema? Agora piden devolver 3.000 millóns de euros das entregas a conta en base aos ingresos do Estado que lle correspondían en 2021. Eu pido, de verdade, que actives e que te movas para que a través da FEGAN, que non solamente é un solo, fai a forza, senón a forza fai a unión, pero entre todos, a través da Asociación Galega de Municipios e Provincias, que é a FEGAN e a FEN, porque incluso mesmo o alcalde Vigo, que é o presidente, o manifestou, que é inconcebible que agora que ainda non por axudar, que agora hai que ainda restarlle e devolverlle os 3.000 millóns que para dar o golpe e poder sortear así a quebra no 2022. É inconcebible. Por hoxe, moitos concellos é imposible asumir e sería unha quebra para a economía dos concellos. Depois de deixarnos no abandono absoluto no tema da pandemia, agora ponse a producir liquidacións negativas e a pesar da promesa que os concellos contaban con ela que a maior participación. E acórdate cando lle veu a sentencia e tuvo que devolver despois o tema ás comunidades autónomas. Porque este goberno é o que ten. Di unha cousa, fai a contraria. E depois as sentencias e os tribunales son os que castigan. E isto vai pasar. E se non nos movemos, vai pasar o mesmo que pasaba cas comunidades. Agora veo a sentencia en outras comunidades. Aquí en Galicia tamén ten que devolver os 204 millóns que lle correspondían. Por lo tanto, debemos movernos entre todos. Eu digo que é poñer as orellas en alerta, porque senón isto está, os concellos está se acabando económicamente moito. Porque entre 3.000 millóns entre todos os concellos, os concellos grandes tamén teñen que devolver moito, pero os pequenos tamén é importante a cantidad que teñen que devolver. E sabes, como esa entrega a conta que fan, senón o secretariamente non sabe, que despois pásanos a rebola. Eu pido máis que nada mobilizarse a través da FECAN e a través dos organismos competentes para que isto non suceda. A seguinte pregunta. A ver, con isto, digo, só dixen, volvo a dicir, onte aprobouse, por exemplo, na Diputación o tema do modificado da obra de Nontón. Está aprobada xa. Chegará en breves días para que podan ejecutar o modificado que mandamos. Que pasa co modificado de 13? Despois de 7 meses, nin se certificou, nin hai un modificado, vai se facer un modificado, non se vai facer. A ver, que non hai... Mira, tedes o apoio, para que depois non digas que obstaculizamos, tedes o apoio, porque fomos ali, para que lo ven, tedes o apoio do noso grupo para facer o modificado correspondiente, que veu o técnico da Diputación no seu momento, para levar a cabo isto. O que non pode estar é 7 meses depois de acabada a obra, estar así. Faixe o modificado. Antes levándose no pleno da Diputación, levándose 12 modificacións. E algún foron de outros concellos do ano 2018. E non pasa nada. Van retrasados por distintos motivos, pero van. E sacar estes temas do medio, hombre. É inconcebible a desidia, o abandono que están generando con isto. Eu non sei cal é o problema. Se está presentado, non está presentado, non sei. Estou preguntando todo o día porque me parece a mí que sacar un tema que non hai ninguna controversia por parte dos outros grupos, por lo menos por a nosa parte, en tema da obra. Ben, comento, ese modificado consultouselle ao secretario, a Ricardo, non é pasarlle a pelota ni moito menos, pero creo que non lo pode explicar un pouquiño mellor o tema.
Bueno, normalmente non, según a propia figura do modificado que figura na normativa de contrato do sector público, cando se realiza unha obra e por motivos determinados, que son variados e que sería imposible cuantificar un a un aquí, pois xurde a necesidade de modificar unha obra. Bien, perfecto. Nese caso, paralízase ou non a obra ata que se aproba ese mini expediente de modificado e se continúa coa obra onde haxa que modificar. É dicir, se iba a asfaltar unha pista, a pista A, e durante a propia execución da obra se determina que esa pista pois pode aguantar un tempo sen estar asfaltada e que a que está ao lado está en peor estado porque hubo unha escorrentía de auga, de terra, o que fora, e que necesita máis asfaltado que o que está prevista, bueno, pues paralízase momentáneamente e de xeito moi rápido, porque eso en 10-15 días podes facer, e asfaltase a outro, unha vez que está o proxecto modificado e os trámites correctos, dándose a audiencia ao contratista, presentando a documentación correspondente, tamén con informes do editor de obra. Neste caso, creo personalmente que houve un exceso de celo na valoración da posible modificación e ao mesmo tempo creo que houve un error na redacción do proxecto e sobre todo houve un error na execución da obra, máis concretamente na dirección da obra. No sentido de que ante a posibilidade de non executar a obra exactamente igual que o propio proxecto establecía, procedía nese momento da execución, durante a execución da obra, sin que estivera rematada, procederá a tramitar a modificación do expediente, concretamente do proxecto, e non se fixo así, e agora, por un erro ou por unha mala praxis dos aspectos que acabo de comentar agora, pois a Secretaría de Intervención deste Concello pois ten que romper os miolos e ver como se pode solucionar eso o antes posible. Porque a día de hoxe a obra parece estar rematada e, polo tanto, estricto sensu, non procede ou non debería proceder unha modificación. En tanto que a modificación só procede durante a ejecución da obra, non cando está a obra ejecutada xa, na súa totalidade. E aí temos un problema que seguramente se remate de solucionar na vindeira semana porque, bueno, xa fixen algunha xestión na propia Diputación consultando opinións técnicas e espero que a semana que ven, luns martes, me poidan dar unha resposta coa que poidamos rematar este expediente da mellor forma posible. Pero, a ver, bueno, me cago en... Sí, no, aquí entraba aquí unha chamada. Vamos a ver, a explicación que dá o secretario, entendo, pero aquí hai unha cousa, aquí, en noviembre, antes das Navidades, acabou a obra. En xaneiro, veñen a facer a recepción. A anterior secretaria, eu digo así para que sepades, só sabedes, a anterior secretaria, que iso ir a ver a obra, non viu que había algo que había que tal, e chamou o asesoramiento por parte do técnico da Diputación, Francisco Seco. Bueno, quedouse en facer un modificado. Levantaron a ata e facer un modificado. Estou falando un xaneiro, Púdose mandar para lá, cumprir aquilo. Eu preguntei, agora que hai que facer unha gestión, eu particularmente non considero que era necesario facer ningún modificado. Pero bueno, oye, como o doutor está na igrexa, cada un é libre e o doutor está na igrexa. Pois aí fui a secretaria malo técnico da Diputación de facer. Facíase modificado. Xa estaba aprobado, xa estaba pagado, xa estaba todo resolto. Porque non puseron un impedimento nada máis que un modificado. Como diste, darlle audiencia ao contratista, aprobarlo no pleno, con informe e para arriba. Se agora fala a gestión para tal, eu digo porque despois de 7 meses non hai nada certificado desa obra ainda. Nada. Ni un euro. É unha obra que está terminada no mes de noviembre, me parece. Entonces, me parece a min que estar aí dando voltas e pasará un ano. Outra cosa é que estuvera sin facer e sin licitar, pero eu creo que isto ten un sentido. Ou se manda un modificado,
Se non admiten iso, como dixeron xa que había que mandalo, pois mándase. Eso non, pois se din que non, pois certifiquen e tira para diante. Porque non hai ninguna incongruencia, ni ningún nada que aquelo. Sí, se consideran que hubo un poquinho de aumento ali nun trazado, sí, home, eso sí, pero é un modificado cero, un pouco... Entonces, me parece que este é un pouco de olvido que se está aí deixando, aí quieto parado e punto. Ahora entramos en julio, agosto, setembro, bueno, cando non temos conta, pasamos a outubro. Eu digo que isto debías agilizar. Isto é outras obras. Pero, bueno, eu me refiero a isto porque é algo que eu veño reiterando, pero se veño reiterando desde fai tempo. Entonces, xa o mesmo cando estaba Ángela, pois ela considerou oportuno facer eso, mal, pois, oye, non, eu digo que cada un temos a nosa forma de actuar, por legalidade ou por lo que sea, e veu o técnico da Diputación. Levantaron eso que había que mandar un modificado, simplemente. O modificado, non sei se o entregaron, se o fixeron, se non o fixeron, se vai facer ou non se vai facer. Eu digo que se debe agilizar isto e sacar isto do tema porque xa leva 7 meses. O mesmo que fixamos o de Nantón, depois de moitas voltas, porque é que hai algo claro tamén que quero poñer de manifesto, Ricardo. Hai obras que fixeron aquí aumentos a diestra e siniestro. Non consideraron nin dirección de obra, non lle fixeron caso a dirección de obra. Foi o concejal de obras, ou non sei quen foi, o que lle dou aumento. Ora, ven a segunda parte, aumentos. E en outros que é insignificante o modificado que hai que facer, como era un Antón que era xusto e necesario por algo que era viral polos veciños, e isto de 13 que está feito, pois tamén se pode sacar. Por tanto, considero que cal é o criterio que se utiliza para unhas cousas e para outras. Para un faga un aumento que faga falta, e para outro, nin facendo aumento, nin facendo nada, pois modificado a cero. Esa é a miña pregunta. Pero, bueno, ojalá se resolva o máis rápido posible, pero se é sin necesidade de modificado que certifique para diante, ese hai que facer modificado, conta co apoio do noso grupo, porque nos consideramos que é importante mirar o interés geral dos veciños e veciñas. Se me permites, alcalde. Sí, sí. Efectivamente, hai ansiedade de rematalo unha vez. Eu estou de acordo nese punto. E, como digo, hoxe mesmo estuve falando coa Diputación e hoxe mesmo pola mañá, buscando a mellor solución posible para cumprir a legalidade e ser o máis eficiente posible. E quedaron comigo en que a semana que ven, luns, martes, me daban unha resposta. Vale? Entonces, tendo en conta eso, supoño que en cuestión de días estará resuelto. Bien. Última pregunta xa, porque xa vai, non quedaban moitas máis, pero deixamos algo tamén para o mes de xullo para o aposto. A última pregunta que fago é, a ver, novos escritos da Valedora do Pobo, donde pide explicacións, José Antonio. A Valedora do Pobo, que ti antes xa eras amigo de mandar a Valedora do Pobo, aplícate o cuento. As explicacións que che pide é as medidas que tens que tomar. E as medidas que che di a transparencia, neutralidade, publicidade, objetividade, toda a historia, pois cúmplias. Cúmplias porque é a terceira vez, me parece, a terceira ou cuarta vez que tedes escritos aí da Valedora. E cando se enfaden a esa institución, o único que van é abrir o expediente correspondiente. E depois do expediente correspondiente ven o siguiente. Por tanto, hai que cumplir as obrigas legais, aplicalas con urxencia o máis rápido posible e tomar as medidas á situación, é dicir, non andar vacilando, porque parece que está vacilando demasiado a situación. O que antes ti querías facer, parece que agora tocan che ti as narices con a mesma medicina. E a mesma medicina é, pois, cumpre as medidas que che piden, a transparencia. O que pasa é que queremos engañar, seguimos engañando e non hai posibilidade. Por lo tanto, eu digo que facede caso aos escritos da Valedora do Pobo. Facede caso. Que a veces piden 2, piden 3, piden 4, pero, bueno, chegará un momento que paran e a mellor piden outras cousas. Ben, en canto a ese expediente que me fala da transparencia da contratación, é un expediente que... Eu faloche de varios, faloche do primeiro, faloche do terceiro, me refiero a varios. Deixeme falar. Eu digo xa varios, non me refiero a un solo. A ese expediente que facía relación agora, é un expediente que está pechado, nos tivemos unha reunión ca Valedora do Pobo, onde, a parte do informe por escrito que lle mandamos, falamos con ela, explicamos a situación, e quedou o tema aclarado e zanjado. Por parte de Compromiso por Galicia, se quere empezar o turno de robos e preguntas. Sí, por suposto. Escoitaseme, non?
Empezando Antes de polo nada, último. creo que se ausentou un concelleiro. Non sei se se vai incorporar, senón que conste en acta que abandonou a sesión. Creo que non está o señor Pena. Non sei. Ou está Pena? Eu non o vexo tampouco. Bueno, pois entón, que conste en acta que abandonou a sesión antes de rematar, por favor. Veo a un punto sol en marcha e punto. Claro, Eu creo que cando, non sei neste caso, pero cando outros concelleiros se lle foi a imagen ou non. Se é un problema técnico non hai problema. se abandonou o pleno ou non. Quero dicir, estades dando por entendido algo que o mellor é un problema ajeno a Pena neste caso. Sí, por suposto, se é un problema técnico non hai problema. Se non é un problema técnico, Preocúpese, non sesión, está aquí, está tomando nota de quen está, quen non está e todo eso. por suposto, volvo a dicir que se é un problema técnico non hai ningún problema. Te abandonou a sesión sin dicir nada, ou porque vostede non dixo nada, que conste en acta, por favor. Xa que logo empezo, antes de nada quería facer alusión a algo que se estivo dicindo por aquí. Non iba a facer alusión á famosa entrevista da radio do señor Pereira, que volveu a justificarse aquí o señor Pereira, e dígolle que vostede nesa mesma entrevista mentiu. Vostede mentiu. É dicir, vostede dixo que a oposición votara en contra dese punto. Compromiso por Galicia non votou en contra. Compromiso por Galicia abstívose. Entón, vostede mentiu nese punto. E despois tamén gustaríame dicir, un pouco como dixo David, é dicir, se vimos a unha reunión ca señora Mónica González, unha reunión moi cordial, unha reunión que se chegou a acordos, nun bo ambiente, como debería ser sempre, que con vostede é imposible, vostede, polo menos, teña un pouco de respeto pola súa compañeira, non vai á radio o día seguinte a dicir que obstaculizamos, porque deixa vostede en evidencia a súa compañeira. Simplemente, dicir, hai que ser un pouco coherentes. Se nos vamos a unha reunión e chegamos a un acordo e se ten algo cordial, non o torpede a vostede, porque senón se non vamos á reunión. Se cadra que quer, non sei. Pero sí que pido un pouco de respeto xa para a súa compañeira. Sei que ela se defende perfectamente, pero un pouco de respeto. Dito isto, antes de nada, mencionouse antes nunha intervención da señora Mónica González a Rubén Ramos, é o meu irmán, eu pediría e rogaría, ou ata exixiría, mellor, que non se deran nomes de xente que non está aquí, que non están vinculados ao Concello, ni nada parecido, porque, non pasa nada, pero pode, xa non digo da protección de datos, se non pode dar lugar a confusión, creo que se debe ter un pouco de cautela e respeto polos nomes de xente que non están aquí, non se ten por que dicir. Antes de nada, como sempre facemos, imos facer alusión ás preguntas realizadas no anterior pleno, que tamén, como sempre pasa, algunhas das preguntas quedaron sin contestar, e a documentación que solicitamos é que no propio pleno o señor Pereira se nos comentou que se nos ia remitir, pois está incompleta, como pasou en todos os plenos desde que está o señor Pereira de alcalde. Respecto á pregunta sobre a plataforma de xestión de servicios sociais contratada polo Concello por máis de 6.000 euros, díxesenos que se nos ia informar para que esa aplicación e non se nos contesta nada novo. Simplemente que non se utiliza e que foi do anterior goberno, que se pagou, que o pagou vostede, pero que algo do anterior goberno. Nos xa escuitamos iso no pleno, pero pedimos que se nos explicara de que era esa aplicación, porque se pagan 6.000 euros. Vostedes pagan 6.000 euros, podían non pagalos, se non se utilizaba. Pero vostedes decidiron que consideraron que era importante pagalo. Por entón, nos queremos saber de que se trata esa aplicación informática e por que non se utiliza, que foi o que se nos dixo, que se nos iba a contestar por escrito e non se fixo. Con relación a pregunta sobre que relación teñen as seguintes persoas co Concello da Baña, Antonio Varela Sánchez, Celtia Travesas Méndez. Vostede contéstame que Celtia Travesas Méndez é a enxeñeira técnica do proxecto Dotación de Rede de Abastecimento de Auga no lugar de Paresó, e que Antonio Varela Sánchez só consta como solicitante de varias licencias de obra menor. A ver, isto non é certo. Isto non é certo. Non é certo como están dicindo, porque Antonio Varela Sánchez é o redactor do proxecto técnico de dotación de rede de abastecimento no lugar de Paresó. A persoa que din vostedes que non ten vinculación máis que pedir as licencias estas, nos decretos, revisando un pouco, xa pon que é o enxeñero, ou é que como un proxecto que lle interesa tanto ao señor alcalde ten 2 enxeñeiros. E gustaríame que aclarara. Vamos a ver.
non teño nin idea porque tendo os ingenieros, porque é unha engenhería ajena ao Concello que preparou o proxecto, e supoño que esa engenhería traballarán nesa empresa, pois, non sei, 3 ou 4 ingenieros. Os que formarían parte dese proxecto serán os que salen aí redactados. Canto ao Antonio, eu o que preguntei, entonces coincidiría con algunha persoa que ten solicitadas o nome, polo menos. Entendo que despois o DNI, evidentemente non, pero non tiñamos un DNI, solamente tiñamos un nome. E por ese nome, o que se encontrou no Concello é que había unha persona que coincidía que tiña varias solicitudes de licencias. E se hai 2 ingenieros nese proxecto, pois hai 2. Podía haber 3 ou 4, dependendo da ingeniería da empresa que os empleados que teñan e os que interveñan nese proxecto. Bueno, comezou a resposta dicindo que non ten ni idea. Eu creo que iso é certo. É a verdade como o mundo, non ten ni idea vostede. Iso está ben asumilo. Vamos a ver, eu o que lle pido é que me explique por que estas 2 persoas pasan facturas no Concello. Se me di que non ten ni idea un alcalde, despois de preguntar no anterior pleno, é que vostede ten un problema. Eu quero saber por que estas 2 persoas pasan facturas. E volvo a dicir, como se cadra un proxecto que a vostede lle interesa demasiado, e por iso lle pasa 2 minutos. Non o sei, simplemente quero que me aclare. E tamén que me aclare que procedimento de contratación empregaron para contratar estas 2 persoas. Ou a unha delas, que non sei. Tamén pediron 3 ofertas. Quería saber se tamén é un procedimento ilegal, como moitos dos que fai vostede, ou non, está na legalidade. Entón, por favor, ahora non ten ni idea, pero informes un pouco e a ver se no vindeiro pleno ten algo de idea, me pode contestar isto. Se pode ser por escrito, eu agradecería, porque xa tiña que ser por escrito nesta sesión. Só dicirlle que a pregunta súa é escueta, concisa. Que relación ten o Concello con esas 2 persoas? Eu contesteille a súa pregunta. Vostede non me fala de facturas pagadas, nin me fala de nada. Entón, eu contesteille o que me pregunta na factura. Se vostede houbera unha factura na pregunta, se vostede me houbera especificado un pouquiño máis, pois eu houberalle concretado a resposta. Da maneira que me fai a pregunta, eu busquei a única relación que había é a que lle comento. Eu reitérome no que preguntei no outro pleno. Que relación teñen estas 2 persoas co Concello da Baña? Reitérome que vostede contestoume, pero mentiu-me. É dicir, porque me di que a Celtia Traviesa de Enseñeira. Eu dígolle que na minuta que pasou, que aparece no decreto, cobrou-na Antonio Varela Sánchez. Entón, por favor, acláreme este tema. E a maiores neste pleno, pido que procedimento de contratación empregaron vostedes. Quero saber se foi un procedimento ilegal, como fan vostedes moitas veces, ou está a acorde a legalidade, simplemente. Vale. Vostedes xa confirmou no pleno anterior que había procedimentos de contratación ilegales no seu grupo de goberno, que ahora que estaban emendando. De acordo? Ben, por fin, despois de pedilo en 5 plenos, dame vostede unha lista do persoal que ficha nas dependencias do Concello. Entre eses nomes aparece o da traballadora social, que é algo normal que teña que fichar. Entendo que tamén ficharía a persoa que estaba antes dela, Servicios Sociais, o anterior traballador social. Entón, gustaríame ver os datos de fichase do anterior traballador social. Xa que vostede di que todos fichan, pois gustaríame especialmente revisar os deste traballador do Concello. Non tería ningún problema, verdade? Non. Perfecto. Pois ou mándemos, ou déallos, por favor, o secretario, paso pola súa oficina, o seu despacho, a consultarlo. Ben, respecto á contratación da empresa que leva o servicio de fotocopias, que é unha contratación fraudulenta e ilegal, que non cumpre ca legalidade, xa confirmou vostede, até principio da legislatura, porque non ten principios de non cumplir os principios de publicidade activa, ni publicación, ni transparencia, ningún tipo. Vostede presentaron 3 ofertas e escolleu a mellor. E vostede di que hai un aforro de 9.000 euros. Eu fun ver aí a documentación que o señor secretario remetiuma, e si é certo que hai un aforro de 9.000 euros, pero en 4 anos. Non é 9.000 euros anuais. Pode ser malinterpretar. Eu o que sí pediría é que sempre que vostede ten moita atrevemento para dicir cantidades, sempre solta cantidades, di isto non aforro, isto tal, o anterior grupo de goberno facía isto, nós facemos isto ben. Eu pediría, que son unha persoa, un
formo parte dunha agrupación que non estaba no goberno antes nin agora, non me importa o que se fixeran antes, eu estou agora neste goberno, por eso fago oposición neste goberno, non o de antes. Gustaríame que se entregara sempre un informe explicando este tipo de aforros que fan, porque, claro, se me pongo aquí 9.000 euros e digo 9.000 euros anuais, pois é un aforro. 9.000 euros en 4 anos, é un aforro, pero xa non tan aforro. Se cadra, mirando a letra pequena, o tipo de servizo que daban antes e o que dá agora a empresa que escolleu vostede o dedo, se cadra, pois non é tan boa xestión a que dixe vostede. Hai que ler tamén a letra pequena. Entón, sí que pido que cando vostede, que ten moito atrevemento para falar de cifras, que o traia justificadas con un informe, que tampouco me entregou aquí, tiven que buscar información ao Concello. O que sí que está claro que foi unha contratación ilegal, teño claro que non hai ni publicidade ni nada, a dedo de toda a vida. Como lle gusta a vostede, señor Pereira. Inda que ahora di que dilla valedora que está cumplindo, xa veremos. Tampouco non me contestaron nada respecto ao nome da persoa que redactou as alegacións do Parque Eólico de Troitomil. Recorda vostede que lle fixen alusión no anterior pleno, me dixo que iba a entrar por escrito, ou debeis olvidar ou non lle apetecido. Nin o importe da factura. Acórdase que lle dixen así que vai pasar unha boa minuta, que vostede está acostumado tamén a pagar boas minutas aos abogados. Pois non me pasou nada. Vai mo pasar? Sí, pasaremos. Que foi un erro, non? Pasaremos, sí. Non, pero digo que era para este pleno, pregunto se foi un erro ou olvidouse. No, pero lendo a acta e incluso as preguntas que mandamos non figuraba nunha das preguntas, entón non se mandou. Vostede non se acorda no pleno que lle fixen este gesto, que vai pagar e que mo pase por escrito. Revise o vídeo. Que o vídeo está para algo, non está só para que vexa xente da casa, tamén para vostedes. Tampouco se me deu nada sobre a documentación da actuación realizada en 13. Xa fixo alusión aí o anterior, o outro grupo da oposición, pero sí que pediría a documentación de 13. Non se me dou nada, nin estaba ali na documentación entregada ao secretario, nin nada. Foi outro erro, teño que pedirlo outra vez, como facemos? Vaiseme deixar ver esta documentación? Sí, pero que documentación quere ver? Si está dicindo que non está preparado para un modificado, que é o que quere ver? O que axa? Eu sei que hai unha obra... Vostede veo ali in situ a ver a obra, que fomos os 3 portavoces, e sabe perfectamente o que hai ali e o que se fixo. Que documento quere ver? Non hai documento... Estou dicindo que o proxecto é o que hai, e se hai que facer un modificado, é cando aparece un documento co modificado. Como non está feito, non temos unha documentación dese modificado. O que pode ver é o proxecto, e xa está. E os cambios, vostede é consciente deles, porque veu in situ a velos e comentáronse. Sí, máis dunha vez. Quere facelos, claro. Foi máis dunha vez. Non sei que ver, porque non hai tal documentación. Non hai nada. A ver, eu que vexo que é un desastre de xestión desta obra. Como moitas outras, xa se falou de moitos erros na súa xestión, este é un, pero de forma, podería cualificalo de catastrófica. Entón, como xa pedí un anterior pleno, que quería ver a documentación, se non hai nada, vostede debería contestar. Respecto á documentación de 13, non hai nada. Veña a ver o que hai. Volvo a repetir que quero ver esa documentación, entón, que se lle deixe ao señor secretario enseñarme toda a documentación que hai respecto a eso. Se hai algún escrito, se hai algún escrito de algún veciño, se hai algunha comunicación con algún tipo de organismo e o propio proxecto. De acordo? Pode pasar cando queira revisar. Xa lle digo que non hai ninguna documentación máis que o proxecto. Vou mañá mesmo. Máis que o proxecto. Entón, vostede veña aquí, pide o proxecto, e enseñaranlle o proxecto, que é a documentación que hai. Perfecto. Tentarei ir mañá, vale? Teñamo preparado. Vémonos de tempo. Pregunte cando suba ao personal que o leva, neste caso José Ramón, que ten o proxecto. Perdón, que non lle entendín. Que cando veña, que lle pregunte ao funcionario que leva obras que ten o proxecto. Sí, pero teña en conta que isto... Dicindo que está o proxecto no Concello, que lle pida a él, e terá o proxecto aí. Pero xa lle digo que isto pediron no anterior pleno, non eluda vostede a súa responsabilidade. Non hai documentación nova. Non hai. Hai unha acta levantada polo técnico da Diputación. Por eso non é... Pois esa acta mesma, vale? Esa acta tamén a ten José Ramón?
a José Ramón, que é o que leva o Vale. poder. Pois moi ben, pois aviso de que vou ir a velo cando poida. Se pode ir mañán, vou mañán, se non sei. Vemos nos decretos que se solicitou a reserva de 18 prazas para acampamento juvenil Espiñeira, desde o 26 de agosto ao 4 de setembro. Gostaríame saber cal foi o criterio que seguiron para escoller esas instalacións, nesas datas concretas. Hai moitas instalacións que están para solicitar, porque se solicitou eso en concreto é a final de agosto. Podeme contestar? Bueno, eso levei no eu, era unha das instalacións que había dentro das que nos daba da listaxe que había da Xunta. Bueno, parecenos unha boa opción como calquera outra das que había. E a finais de agosto, porque, bueno, ora iniciábamos o campamento, non nos parecía a data máis axeitada, porque, bueno, estamos un pouco salindo do que é o curso escolar, e decidiuse que fora a finais de agosto porque nos parecía unha data pois axeitada. Solicitou iso como se podía haber solicitado outro, se nos parecía adecuado, porque non queda moita distancia, temos moito neno este ano, moito neno pequeno, con as idades baixas, que igual estaban interesados en ir, e se valoramos ese aspecto. Che digo, solicitouse ese, como analizamos outras opcións, e esa parecíunos a máis axeitada. Non hai... Sí. Visitaron vostedes as instalacións? Non. Non. Non visitamos ninguna instalación, tiñamos un tempo escaso porque eso iba por orden de presentación. Ainda así, bueno, non lo concederon. Bueno, eu teño algo de experiencia nos campamentos, máis tamén nos campamentos da Baña. Eu diría que optaran vostedes por pedir unhas datas máis próximas ao mes de xullo, ou no mes de xullo. Por mal tempo, se vai a un campamento con mal tempo, é un problema moi grande. Bueno, aquí en Galicia pode facer mal tempo calquer día, pero mellor é os primeiros días do verán, porque os días son máis longos e hai previsión de mellor tempo. Do mesmo xeito que fixéramos o curso pasado, gustaríanos que nos pasarades os datos de participación por días do servizo madrugadores, polo que se pagan 650 euros de forma mensual. Xa o curso pasado comentamos que era un servicio que era necesario xestionar de outra forma, porque era un gasto, eu penso que excesivo, para a participación que ten, e así queremos facer outra valoración do mesmo este curso, igual que fixemos o curso pasado, saber canto se pagou por asistente e por día. Creo que os datos de participación incluso son peores que os do curso pasado. Entón, para facer esa estimación e para que a xente saiba que se paga por este servizo. Non hai ningún problema en pasalos, verdade? Non. Vale. Anote, ben, que ainda que non me incluo na ata. Queda nada, non te preocupes. Gracias. Observamos que se está pagando a empresa Ebel, esa tamén contratada desde polo señor alcalde, tamén sin publicidade de ningún tipo, o sea, un dedazo en toda regla. Non me diga que xa estaba contratada de antes, porque eu vexo facturas e, bueno, é así, é un dedazo como os moitos que fai vostede, señor Pereira. Estáse pagando 708 euros polo sistema de notificación e xestión de incidencias urbanas Emerxia. Ben, poden explicar como é o funcionamento desta aplicación pola que os veciños e veciñas da Baña están pagando 700 euros? Ben, esta aplicación que xa estaba funcionando é unha aplicación a través da cual na página do Concello entras nun apartado de incidencias en donde notificas o tipo de incidencia que hai, automáticamente esa incidencia pois ponse en constancia, en conocimiento do Concello para, bueno, pues, proceder a solucionar esa incidencia, ese problema ou que sexa. Ben, pois solicitamos tamén os datos de utilización desta aplicación desde que está vostede de alcalde, vale? Desde xullo ou xuño de 2019, porque chegou algunha incidencia? Sí. Alguna vez? Sí. Vale, pois demos datos e fago tamén outra comparativa do que está pagando cada veciño e veciña por cada incidencia. Igual que fixen na famosa aplicación de danza desde a casa, ejercicio desde a casa, ou do servicio de madrugadores, é dicir, as actividades novedosas que hai no seu goberno.
observamos o pasado 22 de xuño, que xa fixo alusión ao anterior grupo de goberno, que o sindicato CESIF, sindicato maioritario no persoal do Concello da Baña, solicitou a impugnación da mesa de negociación mediante o grupo de goberno plantea a relación de postos de traballo. Debido, segundo mencionan eles, a que non se respetou a legalidade vixente respecto á convocatoria e a aportación de documentos pertinente. Pode explicar un pouco a que se refire iso? Bueno, a nota de prensa, a verdad que a min así sorprendiume, porque o que se convocou foi aos sindicatos a unha reunión pois, de presentación, por decirlo de alguma maneira. Si é certo que o mellor na redacción da convocatoria pois non quedaba clarificado o tema, e bueno, incluso se os chamei personalmente, chamenos o venres, a reunión creo que era o luns, para, bueno, poñelos en tesitura para que puderan facer a agenda, e, bueno, así como... Perdón? O martes a reunión, sí, o martes, efectivamente. Eu chameinos o venres, e, bueno, este sindicato, pois, non sei, supoño que foi o que mandou a nota de prensa. A primeira mesa de negociación está convocada, en plazo e forma, e non hai moito máis que comentar. Entón, foi un erro do propio sindicato, non? É dicir, eu non estou facendo alusión á noticia publicada, non sei se houve nota de prensa ou non, do sindicato, pero vostede liu a instancia que enviou o sindicato ou non? Sí, de feito se lle contestou, conforme que non era unha convocatoria dunha primeira mesa de negociación, sino unha convocatoria co fin de facer unha presentación e a partir de aí empezar a facer un traballo conxunto. Bueno, pois solicitamos que se fan as cousas ben para que non haxa este tipo de malos entendidos. Eu creo que dá mala prensa que sala eso, porque os traballadores e traballadoras, bueno, son importantes no Concello e non está ben que o sindicato maioritario se queixe, neste caso a vostede, por non realizar os trámites debidamente. Coméntanos veciños e veciñas do lugar de Emes que están tendo serios problemas co suministro de auga, que dá lugar a moitas queixas veciñais. Eu espero, xa comentaron aí un pouco o que pasa neste lugar, pero espero que non quede esta xente sin agua por unha negligencia do grupo de goberno, é dicir, por non enviar esa documentación con máis premura para que ora puderan ter ese enganche para que tiveran a auga. Porque as cousas, é dicir, vostedes están aí para facer as cousas ben, para ser solventes. Entón, se a veciñanza por unha negligencia queda sin auga, eu creo que, bueno, que xa é grave. Sabería que dá facer propósito de emenda e intentar facer as cousas un pouco mellor, porque non é a primeira o problema que hai, xa estamos falando aquí de 13, Emes, bueno, sabe vostede o de Nantón, hai moitos problemas cas obras, entón, por favor, poñanse as pilas porque este problema en Emes podiese evitar. Supoño que estará de acordo con a miña afirmación, non? O que lle comentei ao seu compañeiro de oposición que estáse tratando de rematar esa obra, que non é culpa da corporación, que os veciños tenen que falar, non interrompo. Non é culpa desta corporación que os veciños de Emes, quero dicir, esa obra non lle implica aos veciños de Emes que lle deixemos sin agua, ao contrario, esa obra faise para dar un suministro. Quero dicir que da maneira que o di vostede, parece como que hasta é culpa nosa, bueno, pues, que haxa pouca agua en Emes. Hasta estamos solucionando un problema que tiñan desde fai moitos anos, que era a falta de agua, e no momento en que se remate a obra, tendrán agua os vecinos. Sí, estou dicindo o contrario que está vostede dicindo. É dicir, o problema de auga había, pero se esa obra se fixera de forma eficaz, que creo que empezou en decembro ou xaneiro, xa era momento para enviar esa documentación para que poder facer o enganche na rede eléctrica, e se quedan horas sin agua, evidentemente, se vostedes fixeran ben o traballo non habería ese problema. Por iso me reitero en que se poñen as pilas e que non haxa, por favor, tanto problema que nas obras. Que eu levo 6 anos de concelleiro, vostede sempre fai alusión ao anterior goberno, pero eu non vi nunca tanto problema como ahora, en tema de obras. Entón, por favor, señor Pereira, vostede é alcalde, está claro que é un alcalde de minoría, que parece que hasta non ten moita gana de gobernar, está aí, por bueno, pero poñese un pouco as pilas e veña, que levan 24 anos intentando ter esta oportunidade, tanto David como eu demos já, colla e teña un pouco de responsabilidade polos seus compañeiros.
no pleno do pasado mes de novembro, desde Compromiso defendemos unha moción para realizar unha rebaixa do 15% no recibo do lixo para o ano 2021. Aprobouse quedando á espera dun informe de secretaría e intervención. Bueno, van xa 3 secretarios interventores. Eu pediría, non sei se xa teñen ese informe ou non teñen. Non o temos, a ver se o actual secretario ten un hueco e nos podemos poñer con ese tema. Pero que están esperando que chegue decembro para pedilo. É que isto foi en novembro. Que veña outro secretario. É que non, é que se esperamos... Algo máis de futuro aquí a Ricardo, hombre. Mira, ahora están interrumpindo vostede. Ahora están interrumpindo vostede a min, señor Pereira. Están interrumpindo vostede a min. Non son eu que estou falando. Bueno, pero vostede é o que dirige, además gustalle vostede dicir, aquí mando eu, eso manda... Interrumpindo, non son eu, continúo. Bueno, pero vostede que dá as turnos. Continúe. Entón, vostede que lle gusta dicir, aquí mando eu. Continúo. Pois estou dicindo que, a ver, que pidan ese informe xa, porque eu estou contento con este secretario, ben, non teño nada en contra del, pero igual, como aquí nos secretarios huelan, igual non temos secretario, depois non hai informe, porque xa van 3. Claro, e ademais creo que a veciñanza teña un aforro de %, non sei se a vostede lle importa, pero eu creo que é algo importante. Ademais é unha moción aprobada. Van 6 meses, 7 meses e non fixo nada. O que dixen antes, poñas as pilas porque o seu grupo político leva moito tempo esperando esa oportunidade. Paso a palabra ao señor secretario que me acaba de solicitar poder falar. Sí. Correcto. Non creo que sea vontade de ningún secretario estar pouco tempo nun destino. Básicamente porque o traballo que desempeña un secretario interventor é moito mellor en principio, canto máis tempo leva no destino. Non creo tampouco que un secretario interventor deixe un lugar por falta de traballo. Mais ben todo o contrario, estaríamos encantados os secretarios interventores con situacións administrativas moi cómodas. O Concello da Baña é un sitio especialmente complejo, non só pola situación política que vivimos aquí todos os meses, sino tamén pola carga administrativa que hai. En secretaría, por exemplo, eu hoxe entrei ás 9 da mañán e ainda non fui a casa, para que se fagan unha idea. E iso é unha idea aos veciños tamén cando se queixan do funcionamento administrativo. Ese informe que está en espera, pois está en espera. A espera de que haxa un momento no que xa non haxa que esperar. Sonou un pouco a Rajoy, pero é o que é. Eu agradezo as súas palabras. Se viu a miña intervención, escoitou, xa dixen que estaba contento co trato que ten vostede para con nós. Sí que fixen esta alusión ao cambio de secretarios ou secretarias, porque este tema falei no saco co terceiro secretario, que estou falando agora con vostede. Falei no anterior e co anterior. Entón, bueno, digo eso, que se faga porque é algo importante, levan 7 meses alá, e despois, claro, como sempre pasa neste goberno, pois sempre hai que facer todo por urxencia, todo con pleno urxente e tal, e bueno, creo que as cousas hai que collelas con tempo, programando ben o traballo municipal. Nesto estou criticando o grupo de goberno, non a secretaría, ni moito menos. Ben, número 7. Continúo? Sí, continúo. Coméntanos un veciño que veo as oficinas do Concello pedir o permiso de queima para a noite de San Xoán, que non lle foi posible realizar a través de internet. A mí gustaríame que o fixeran a través dun trámite máis sinxelo que non a través da sede electrónica. Hai concellos que teñen outro tipo de trámites máis sinxelos para a veciñanza, aportando o DNI, o nome e pedindo o permiso para a queima de San Xoán. Pero bueno, deixando isto marxe, que tamén fago aquí esa petición, que por favor que busquen a vindeira vez que haxa San Xoán ou que haxa que pedir un permiso deste tipo, pois axilizalo a través da página. Bueno, pois coméntame este veciño que achegouse ás 13 horas e comentouselle, segundo se nos conta, que xa non podía solicitar ese permiso porque o prazo remataba ás 12. Cando no bando informativo asinado
polo señor alcalde, publicado na página web, pon que é hasta as 2, hasta as 14 horas. Poden aclararse que problema houve, saben o que lle falo, verdade? O problema sería... Entendo que o funcionario que atendiu que se equivocou, porque o bando estaba hasta as 2. Non me consta. Eu teño entendido que, bueno, non sei con quen falou o funcionario en concreto, pero se dixo que xa estaba enviado todo e que non se podía tramitar. Eu que sí pido desde a miña posición como concelleiro da corporación é que, por favor, se cumplan escrupulosamente os prazos. Este veciño ten todo o dereito a ir ás 13:55 a facelo, se quere. E, se o Concello non lle dá ese servizo, pode incurrir nun delito, porque pode multar. Entón, sí que pido que non volva a correr este problema e que se tome con seriedade, que este tema concreto sí que a ten a seriedade. Bueno, pídenme varios veciños esta semana, na pasada tamén, que volva a pedir no pleno que se avise aos veciños e veciñas que teñen obrigatoriedade de limpar a maleza de fincas colindantes. Era unha queixa continua do PSOE cando estaban vostedes na oposición. Eu non vexo cambio ningún. Hasta podo dicir que o cambio é incluso a peor. Esperaba outra cousa, con respecto a este asunto das queimas, porque creo que vostedes, mira que falaban na anterior legislatura, 4 ou 5 veces, de que había que avisar, que non sei que tal, que cual. Nos, non sei se recordan, a través da página web que tiñamos antigamente, anterior que tiñamos, tamén tiñamos un formulario. Bueno, se cadra é unha idea que lles deixo aí a vostedes para facelo, pero si estaría ben que revisaran un pouco isto, porque era unha solicitude súa, cando estaba na oposición. Ben, simplemente comentar que todas as solicitudes que se fan e se tramitan no Concello se está dando salida. Non se pode comentar moito máis porque as denuncias que se presentan estánse tramitando. É certo que é un proceso, bueno, complicado para resolver cando non aparecen os propietarios. En algúns casos, pois, ten que o Concello facelo de maneira subsidiaria. Estáse dando curso a todas esas tramitacións. Eu creo que non me entendiu a pregunta, señor Pereira. Xa sei que son unha hora tardía, pero creo que me expliquei ben. O mellor non che gusta a resposta. É que non me está respondendo que estou dicindo. Estou pedindo, además empecé así a pregunta, é dicir, pídenme moitos veciños, e vou pedir eu, que se avise da obrigatoriedade de limpar a maleza de fincas colindantes. Vostedes están me dicindo que vostedes están limpando, que anuncien a través dos medios municipais, que son moitos máis que un partido político, vostede ahora sabe, ahora que está no goberno, que xa están utilizando para outras cousas, que informen de que é obligatorio limpar as fincas colindantes. E non digo que vostedes tean... Vostede é unha petición que vostedes facían de día a día tamén no anterior goberno. E digo que eu, que estou na oposición, vexo que se está facendo incluso peor que antes. É un xuizo de valor que estou facendo agora aquí porque me apetece facelo, que estou no día de intervención. No anterior pleno, criticamos que o Concello da Baña non fixera ningún tipo de actuación ou conmemoración o mesmo día das letras galegas. Anteriormente xa criticáramos que non se celebrara o Día das Enfermidades Raras, que este ano sí que se celebrou, ainda que de certa maneira este ano, o anterior sí que o criticara. Tampouco se celebrou, que tamén falei aquí, na anterior legislatura, penso que tamén nesta, que non se conmemorara o cabo dano de alguna das nosas personalidades ou efemérides importantes do noso Concello, e vemos que tamén o Concello non organizou ninguna actividade o 28 de xuño, o Día Internacional do Orgullo LGTBIQ. Como se fixeron moitísimos concellos. Eu agora vexo aí unha bandeira que a min encántame que este aí, e tamén me encantou o que dixo a señora Mónica González. Sí que pediría, cando se lea un manifesto, por deferencia ca oposición, que se nos transmita para así facemos un manifesto entre todos, non o grupo de goberno xa dicindo que é o Concello da Baña. Non, é dicir, a mí encantoume o acto que fixe vostede a intervención, estou totalmente de acordo, pero gustaríame que se consensuara antes eso que estaba en boca de Mónica González, que estivera en boca de todos para ter máis visibilidade e ter máis forza ese manifesto, que o lea unha persoa
representando o Concello da Baña nun goberno minoría, pois non me parece a forma lógica de proceder. Ainda que reitero que me encantou, e sí que digo que é importante celebrar de outra maneira cunha actividade ou unha campaña divulgativa ou incluso cun simple acto simbólico como mostra de que a Baña reivindica o seu respeto pola diversidade, a tolerancia, a pluralidade, a igualdade de dereitos para todos e todas. Sí que se puxo o mesmo día no Facebook unha ligazón aí, que además poñía, a mí non me gustou para nada esa publicación que fixeron. É dicir, poñen aí unha ligazón para conmemorar o Día do Orgullo e pon textualmente cun feixe de recursos para informarvos e entretervos. E que eu con ese día non me quero nin informar nin entreter. Informar sí, pero creo que se que concelle o homenaxee e que se dé a entender, non que se entreteña. Pero non me gustou para nada esa publicación e por iso o que pido é que se tome con máis sensibilidade este tipo de días ou de festividades ou chámeno como vostede o denlle o valor que vostedes queiran e poñano en valor e que se faga un acto importante. Non sei se a señora Mónica González está de acordo comigo. Sí, bueno, eu sí que vos teño que pedir as miñas desculpas tanto ao Compromiso por Galicia como ao Partido Popular porque tiña que haberos pasado o manifesto, certo é. Bueno, sí, lino eu, a verdade que podía haberlo lido calquera dos aquí presentes ou vir outra persoa e lelo, creo que todos estamos de acordo no que se dixo. En canto ás actividades, si é verdade que non só estar dentro desa campaña da Deputación, xa ao longo do mes fomos colgando pequenas cousas que estaban vinculadas a esta campaña. En canto ao tema da conmemoración do día e demás, nós dentro de unha subvención de igualdade que se nos foi concedida, si vamos a facer unha serie de actividades de prevención, vanse tratar outros temas, pero tamén todo o tema de homofobia e o tema de xénero, de identidade e demás, todo o tema de transfobia e demás, no colexio ao longo de varios meses. É dicir, é algo que todavía non se lanzou porque o estamos perfilando, acabásenos de conceder a subvención, e si se vai a traballar. Si xa tiven a primeiro contacto coa directora do centro para perfilalo a inicios do curso que ven durante a primeira avaliación e abarcará todos tanto primaria como secundaria, vale? Eso sí é certo que, pudo haber lanzado este día, pero, estábamos aí que foi nese momento cando se nos concedeu a subvención e tampouco nos quixemos adiantar. Con respecto a celebrar algún acto, sí, estou de acordo, quizáis aí quedamos un pouco, podíamos haber feito un acto conxunto entre os tres partidos políticos que temos representación e outras entidades e asociacións ou outros partidos políticos que non ten representación e aí sí, estou totalmente de acordo. Creo que estamos de acordo con gastando moi pouquiños cartos, a mitad do que gastan vostedes no vídeo, que tamén me parece importante, no vídeo este das mulleres, de un vídeo cada mes, que a mitad deso facía un acto simbólico na Plaza do Concello. E creo que é importante. Non lle vou dicir máis ou menos importante que o exemplo que acabo de poñer, que tampouco non foi un bo exemplo, pero sí que con poucos cartos podese facer unha actividade moi importante, como fixeron outros concellos que con nada, simplemente con pintar un paso de peóns, un banco, con soltar globos, con facer un acto divulgativo no centro de primaria, etcétera, podese facer moito con pouco. E creo que é unha temática máis que importante. Non só poñer aí unha bandeira que, está ben, pero queremos ter resposta ás seguintes cuestións relacionadas coas contratacións realizadas polo Concello da Baña. No anterior pleno, o señor Pereira confirmou públicamente que cando empezou o seu mandato que sí que facían contratacións de forma fraudulenta, pero desde que lle chamou a atención a valedora do pobo están facendo as cousas mellor. Eu xa dixen no anterior pleno que cada vez que levanto un papel no Concello sale algo dubidoso, e agora pásame outra vez que foi o Concello e volvín a ver cousas que non me gustaron e que sei que son ilegais. Entón, vou facer unha pregunta moi simple para que se me conteste por escrito aquí. Si se lle exixe nos contratos menores declaracións de empresas vinculadas. Señor Pereira. Entendo que non. Revisaremos. É unha declaración responsable a cada empresa que forma parte das licitacións de contratos menores, donde esas empresas
se declaran responsablemente, por eso unha declaración responsable é unha serie de cuestións. Non recordo ahora exactamente a literalidade desa declaración responsable, pero é bastante probable que, aínda que non expresamente, sin algunha cláusula genérica, se prevea esa cuestión. Ben, pois eu gustaríame que o revisara, que me aclarara que cláusula, e se é certo isto, que calquer contrato menor, pois se exixe a declaración de empresas vinculadas. Eu creo que é algo, segundo me comentan, obligatorio. Se non o fai, o señor Pereira está incumprindo tamén outra ilegalidade, é dicir, entón non está facendo as cousas ben. Tamén queria saber se estudian vostedes, cando realizan esas invitacións, se estudian se pode haber posibles vinculacións con as empresas que participan nese procedimento. Non, verdad? Nos non facemos detectives, evidentemente. Como che di o secretario, se se pide unha Pero como que detective, señor Pereira? verificación deste tipo, entendemos que aí estará coberto o tema. Non necesitamos ningún tipo de detective para mirar eso. É dicir, vostede cliquea o nome da empresa, sabe se ten vinculacións con outras empresas. E creo que tamén que é un requisito legal que o Concello, o organismo que fai o contrato, que faga ese tipo de cousas, señor Pereira. Non estou pedindo nada raro, é algo legal. Vostede, que o anterior pleno dicía que estaban facendo as cousas ben, eu volvo a dicir que levanto calquer papel e vexo cousas de dubidosa legalidade. Teremos outra vez que chamar a valedora do pobo e a ver se a ela lle contesta por cuarta vez. Podo contestarlle xa ahora, porque estou accedendo a un cliente de contratación de contrato menor. E na declaración responsable que se lle manda ás diferentes empresas as que solicita a oferta, non se, o sea, recóllese unha cláusula máis xenérica que non só atinxe a esa cuestión que está referindo ahora, sino en general todas aquelas causas que, se non recordo mal, está no artigo 71 da Lei de Contratos, e son as que se refiren á incompatibilidade para contratar. Neste caso, por exemplo, se dúas empresas están formando parte dunha mesma licitación e están vinculadas, non deberían poderse facer así. Entonces, para coidarnos de que eso non se cumpra, ou de que, polo menos, o Concello non sexa responsable, en tanto que as empresas están firmando unha declaración responsable, a responsable sería as empresas que asinan esa declaración, non o Concello, vale? Pero, o sea, é dicir, o Concello fai a súa labor, en tanto que ten os medios limitados de comprobación, porque, aínda que sí que é certo que se pode cliquear en Google e meter esa información, non é unha información oficial que podamos valorar ao 100%, vale? En Google pode aparecer X ou Y, pero non é 100% oficial. Tamén a podes sería o rexistro de contratistas autonómico ou o ROLECE, pero non están obrigadas todas as empresas a estar inscritas ali. E é ali onde se ven este tipo de cuestións. Vale? Entón, por eso se mandan os contratos menores, que son contratos relativamente áxiles, expedientes de contratación relativamente áxiles, para intentar cumprir o máximo coa legalidade, mándase esta declaración pois desde fai mes e medio que está mandando, vale? Perfecto. Pódeme ler esa cláusula, por favor, tena por aí. A cláusula é onde se recolle a... Se me pode ler... Que tanto o asinante desta declaración como a compañía mercantil a que representa e os administradores e representantes da mesma teñan plena capacidade de obrar e non se atopan comprendidos en ninguna das causas de prohibición para contratar co Concello da Baña, enumerados no artigo 71 da Lei de Contratos do Sector Público. Ben, entón, eu entendo que se nun destes contratos que o señor Pereira fai a dedo aparecen tres empresas supostamente, ou vamos a poñer un caso imaginario, que esas tres empresas sexan dunha vinculadas a unha mesma empresa, entón entendo que o contrato ese estaría ilícito, sería ilícito, non? Ou habería aí algún tipo de problema, non? Porque está incumplindo esas cláusulas, entón é de nulo de pleno derecho, non? Habería que verlo expediente a expediente. Moi ben. Era a resposta que quería escoitar. Moitísimas grazas. Vale, unha última pregunta. Cando se realizan invitacións ás empresas de contrato menor, estas que o señor Pereira fai a dedo,
de forma reiterada, e que o contrato menor debía ser algo para tirar del de forma esporádica ou tal, pero aquí vemos que o señor Pereira gustalle contratar a dedo sin respetar a legalidade, tal como di a Valedora do Pobo nos seus informes. Cando se realizan esas invitacións, cales son os criterios de selección desas invitacións? Explícolle, señor Pereira, pregunta para vostede. Cando vostede quere licitar, o sea, quere facer un contrato para unha cousa, a quen, cando di vostede, teño que pedir 3 ofertas, como escolle vostede esas 3 empresas? César, ti debes de pensar que eu estou en contratación. E non é Vostede así. firma os contratos. Sí, unha vez que está todo o proceso feito. Vostede é responsable do que fago firma. proceso de contratación. Pero vostede é responsable do que firma. Pensar que eu estou en contratación pidindo as ofertas, etcétera, etcétera. Non, eu sei o que fai. Sei o que fai. Sei o que fai. Entón, Pero estou pedindo, aparte de saber o que fai, esa, de acordo? claro, Eu non aparte participo nese proceso. Mira, Unha vez que está o contrato asignado, sí firmo. Cando hai que firmar, hai contratos menores que aínda que son contratos menores, páganse despois por unha sola cuantía, o sea, non hai unha firma implícita. De acordo? Entonces, vale, con eso che contesto que eu non son o que fago as ofertas. Entonces, fai a pregunta, si queres, pero tratarei de preguntar ao funcionario ou á persona que fai esa contratación como fai. Agora volveme vostede a tutear. Empezou tratando de vostede, volveme a tutear. Mire, Perdón, home. Como? Que teño certa confianza, son moitos anos, entonces a veces... No, comigo non ten confianza, como no pleno, Comigo no pleno non ten ninguna confianza. Fora ainda pode ser, aquí non, Non se confunda vostede, Ese cariño. Nada, continúe. Non se confunda, non hai nin cariño nin nada. É dicir, non estamos formalmente... Non falo da miña parte, falo da súa. Bueno, pero eu dígolle que xa lle dixen moitas veces que me tratará de vostede, co mesmo respeto que lle trato de vostede, xa sei que lle costa, pero intente. Digo que eu xa sei como vostede fai as cousas, xa o sei, pero eu como podo preguntar no pleno, volvo preguntar a persoa que fai as ofertas, que criterios de selección utiliza para esas invitacións. Ten que haber, estou falando eu, agora deixeme expresarme, que depois anda aí como tirrillo. Claro, xa yo entendín e xa yo respondín 2 veces. Vale, non, vostede dixo... unha terceira, así que continúe. Non, é que non me contestou, vostede dixo que vostede non era, pero digo a persoa que criterios realiza vostede, xa sei que lle gusta moito eludir a súa responsabilidade, pero vostede é o alcalde, vostede asina esas contratacións, vostede é responsable desas contratacións, e se hai algo fraudulento, vostede pode recurrir nun delito, que vostede é alcalde, non é este que pasa por aí, vostede é o alcalde. Creo que leva 2 anos, aínda non sabe ben a responsabilidade que ten o seu cargo. Vale, entón, volvo a repetir a pregunta. Cando se realizan invitacións, cales son os criterios de selección desas invitacións? Vostede dime que non os fai, pero vostede como alcalde saberá que criterios son, ou non. Ou escolle, quen escolle iso? Xa lle contestei 2 veces. Siguiente pregunta. Que personas que escolle? Por exemplo, en cultura... Siguiente pregunta. Non me está contestando. Está eludindo, está escondendo. A veces, tamén lle digo unha cousa, Pereira, a veces, cando non se sabe, mellor non fala. Aí ten razón. Ciñase as preguntas. Perdón? Quero responder, que se ciña as preguntas. Sí. Xa lle digo que, como usted non está contestando, digolle que moitas veces, xa lle digo aos meus alumnos, cando non se sabe, é mellor non contestar. Señor Ramos. Moitas grazas, señor Pereira. Procúrase na súa, cando vostede fai contratacións deste tipo, a dedo, como digo sempre, procúrase os cumprimentos dos principios de igualdade e concorrencia nos licitadores? Sí. Sí? Vale, que conste en ata esta afirmación rotunda do señor alcalde e, por favor, que conste en ata textualmente toda a información e todas as palabras ditas cando realicei estas preguntas, vale, relacionadas ca licitacións. De acordo? E pola parte de compromiso, pois nada máis. Ben, pois damos por rematado o pleno. Veña, boa noite a todos e a todas. Boa noite.